Somos Dani Cabo e Vieito Baliño. e isto é Non vale furar. Moi boas, furiños, que tal, como estades? Día grandísimo en Non vale furar. Eu estou ata nervioso, Vieito. Que tal, como estás ti, a volta? Moi ben, aquí de ganas de estar outra vez con vos e sobre todo cun invitado tan, bueno, de tanto caché como que tenemos hoxe, non? Que ao final é unha lenda de... Dos banquillos galegos. Dos banquillos galegos, sin duda. José Luis Míguez Iglesias, alias Luisito, que tal? Encantado de estar aquí. Hola, moi boas, encantado. Que tal, Luis? Como te atopas hoxe? Ben, moi ben. Por onde empezamos, Vieito? Ti que dis? Bueno, pois eu diría de empezar un pouco polo principio, non? Vamos a falar un pouquiño de como empezaches no mundo dos banquillos. Primeiro, como xogador de fútbol, esa etapa, esa etapa que, como nos decías antes, que empezaches de neno no Compos, non? Non, empecé no Calo. O primeiro equipo meu foi ese, foi o Calo. Tuve unha temporada, acórdome se digo como fichei no Calo, a xente vaise botar a rir porque mamá non me deixaba xogar porque eu era moi pequeno, porque son ahora moi pequeno de estatura, pero antes era aínda moito máis. E mamá non quería que eu... Tardaches en crecerlo? Sí, moito. Ainda así mira como quedei. Bueno. Pois mamá non me deixaba xogar e falsificou a firma de mamá, meu irmán que xa falleceu cando eu estaba xoando unha promoción de ascenso. A segunda, pois, falleceu dun infarto e ese foi o irmán que me falsificou a firma de mamá. Tuve que ir a facer unha prueba porque eu era moi pequeno e acórdome que o difunto Florencio fun cos maiores, eu tiña 11 anos ou 12 e aos 5 minutos para o entrenamiento se dixo que había que le convencer a mamá a facer as fotos e foi como firmei no Calo. Xogabas ben? Si, tuve unha temporada, depois se me fichou Compostela. Ostras, xogabas ben entón, non, Luis? Destacabas, podemos decir. Eso din. Eras dianteiro guerrilleiro, non? Dianteiro, sí. Toca pelotas, podese decir. Mais ou menos. Eres de falarlle ao rival, Sí, era bastante deso, sí. Corpo pequeno, pero... Todo o que ora detesto dun futbolista tiño eu. Eu digo sempre aos meus futbolistas, sempre o digo, Luisito, como se comportaba no campo comigo, de adestrador non xogaría nunca. Ora o futbolista xogaría sempre. Como? Pero entón, por que? Porque antes era outro fútbol. Agora no fútbol actual, pois posiblemente xogaba un partido así e 4 sancionado. Pero fútbol actual, porque antes era outro fútbol, agora non ten nada que ver o fútbol actual, agora cambiou moito con respecto ao que había xa no meu e máis no anterior. Permitíase máis contacto, moito máis. Non había VAR. Non había VAR. Pero agora igual, moitas veces non había nin líneas, pero claro. A realidade é que o fútbol cambiou unha barbaridade, pero cambiou para ben, moitísimas cousas. E para situarnos un pouco, como era o Compos, aquel no que empezas ti a xogar? Bueno, pois eu acórdome que estaba de presidente Marián Santos. Non estaba Caneda, claro. Non estaba Caneda, non. E a mí levoume para ali, que chamo padriño, don Manuel Carballal Pazos, que me levou para ali porque foi o que me veu, xunto con Florencio e Parajó, que lle debo moitísimo, xa están os dos fallecidos, e fun para lá, firmei ca condición que eles tiñanme que pagar porque eu era dunha familia moi humilde, moi pobre, e da cual me siento super orgulloso, sempre o dixen, eu mantendrei toda a miña vida, é o que trato de inculcar aos dous fillos que teño. Tiñanme que pagar os estudios que eu quixera, porque evidentemente eu ali no Compostela nas categorías inferiores, bueno, pois sí que destaquei e pasaronme moi pronto esa primeira pretemporada co primeiro equipo, creo que a fixen con 15 anos ou con 16 anos daquela, que eso era terrible, pero fui un tío con carácter moi fuerte porque viña unha familia moi humilde, eu necesitaba facer burato para poder crecer, non me quedaba outro remedio. E a partir de aí, bueno, pois eu creo que debutei co Compostela, que nadie o sabe, eu debutei co Compostela en Pasarón. Mira ti, creo que tiña, non sei se tiña 18 anos ou 17, xa non me acordo moi ben. Debutei con Luis Astorga de adestrador. Despois tuve un ano tamén cedido en Boiro, despois en Barraña. Sí, despois volvín, traspasáronme ao Lugo, cando había dous grupos de segunda B na máis, o que hoxe sería a primeira red. Claro. Despois indebidamente fichei ali, que estaba, curiosamente,
o Ourense foi o que denunciou a miña alineación indebida, tuve que volver ao Compostela, e depois dali do Compostela sí que xa estaba Caneda, tuve problemas con el e marchei para o Arosa, e no Arosa marquei moitos goles, marquei creo 18 e firmou segunda vez, non? Marchei para Madrid e firmar no Rayo Vallecano. O Rayo Vallecano non me pudo firmar porque o seu presidente Pedro García estaba inhabilitado. Dei volta para atrás e cando dei volta chamoume o Leganés e firmei no Leganés. A partir de aí estuve en segunda vez seguido. Segunda vez daquela, seguido estuve en Leganés, depois estuve en Tomelloso, Ávila, estuve en Santander, na gimnástica, estuve en Cáceres, en Palencia, e a última temporada estuve en León, porque veulle a enfermedade a meu irmán, que veulle un cancro. Tuve que estaba firmado para que chegara un acordo con Chato González para irme para o Córdoba, renunciei a moitos cartos e vime para Galicia para estar con meu irmán. Si, era o que nos dicías antes tamén, que bueno, ao final é moi difícil separar a vida profesional da personal, non? E ao final ti sempre miraches un pouco máis pola personal que pola profesional, e iso levou o mellor non a ter... Pois posiblemente, sobre todo máis de adestrador que de futbolista. De adestrador, bueno, tuve que decidir quedarme ao lado de mamá ou marchar. Eu decidín quedarme ao lado de mamá e non me arrepinto para nada, porque perdín moitísimos cartos e que perdín a oportunidade de adestrar equipos de moitísimo nivel en España, sí, que lle dixen que non equipos que agora dixenlle que non estes equipos, pero non me arrepinto, todo ao contrario. A última gran oportunidade que tuve foi estando en Coruña, pois que me chamou Tondela en primeira división, ofrecíame unha Portugal, de cartos e dixenlle que non, porque non podía. E para min estar ao lado de miña nai non hai cartos que eu pague nesta vida. Evidentemente agora xa non a teño, e teño dous fillos que para min é o máis grande que me queda nesta vida. Pois bueno, pois a pelear e nada máis, agora non, a vista atrás non a podes botar, do que si me sinto é super orgulloso, que da igual, eu con poucos cartos son feliz. E volvendo aos tempos teus de futbolista, esta segunda vez na que xogabas ti, notas moita diferencia con... Sí, moitísima. É moi duro, non? Os ascensos aqueles en liguillas... As liguillas, os playoffs, non teñen nada que ver. Agora é un fútbol que é moito máis, hoxe en día un futbolista que non sea atleta non ten nada que facer no fútbol. Tiras atleta, Luis? Eu era moi fuerte, era pequeno, chaparrete, pero era moi fuerte. O que tiña era gol, eu marcaba goles, tiña, bueno, pois era astuto, depois era moi guerrillero, moi peleón, era raposo. Si, co pequeno que era, bueno, pois eu o fútbol aéreo dominaba moi ben, bueno, pois eu tiñas que sobrevivir. Tiveches vida de futbolista profesional, realmente, porque se estiveches por aí eu levo no fútbol toda a vida. Levo no fútbol 46 anos. Casi toda a vida. 47 anos levo, con ficha levo 46 ou 47 anos. E levo, bueno, do fútbol desde os 17, 18 anos, teño 58. O fútbol para ti ten que ser todo. Eu sempre digo aos meus futbolistas cando estou con eles, a min é moi difícil engañarme. Que a experiencia que tes de haber sido futbolista, estuve en moitísimos, recorrí moitísimos equipos, tuve moitísimos adestradores, collín o mellor e o peor de cada adestrador, o mellor e o peor. A nivel táctico sempre fun un rompepelotas, sempre me gustaba estar atento a todo. Molestabas ao míster? Sí, a mí gustoume sempre eso, e no campo era un tío moi inquieto, evidentemente, pois era mal rival. Eso teño que reconocer. Pero algunha que fixeres así, Luis, que recordes así, algunha podes decir, algunha patada pequena, eso sí. Fixen moitas. Eu estive vendo se teñas moitas tarxetas ou non, tampouco era cousa tola. Porque era un tío listo. Claro, era raposo. Pero só che vou dicir unha cousa, un día non podo dicir en Baracaldo. En Baracaldo botei moito tempo para salir do vestiario. Temos aí a camiseta do Baracaldo. Porque o Baracaldo xogábase o descenso. Só valía empatar con nós. E nós estábamos salvados. E cando eu salía eu tiña unhas greñas terribles, andaba, verdade que tiña unhas pintas que me tiraban. E ganábamos 0-1, marcar o gol. E a xente aquilo era terrible, pois tuve un Cristo no pero querían te matar por bo xogador. Un Cristo monumental, tuve un follo moi grande, daquela podía xogar con anillos. Eu tiña un sello grande que hoxe ten o Borja, que yo regalei ao rapaz, pero non o pon. Non, para moitas veces para xogar non, claro. Ese sello ten moita historia. Só che digo de que os últimos 5 minutos eu xoaba de punta a punta, os últimos 5 minutos botei na banda
e o míster mandábame para dentro e eu para dentro, E no momento que o árbitro pitou o final escapei para o vestuario porque aquilo foi unha En Baracaldo, ali. Non saben como. É daquela que sempre e desas teño moitas, sempre se falaba moito do que falabas da permanencia do Baracaldo, tal, que vos ganastes alá. O tema das primas e tal, daquela de cartos de eso sempre hubo, sempre habrá, vale? Eu nunca aceptei unha prima, nin por ganar, nin por perder. Agora, que hai que sempre cando te moves neste, eu non podo dicir o equipo, pero eu nun playoff sí que me viñeron a buscar ao hotel e eu dixen ao entrenador, dixen, mira, me pasou isto, me viñeron a buscar para que nos dejáramos perder. Eu dixen, si, yo quero jugar, pero no descanso perdíamos 4-0 e a mí ofrecíame un ano, ese equipo ofrecíame un ano de contrato. O equipo non podo decir porque está no fútbol profesional, ofrecíame un ano de contrato, non o aceptei, e depois eu estaba no campo cando estábamos perdendo 4-0, hubo un futbolista que fixo un hat-trick e eu miraba e dicía, pero por que non aceptaría, pero a verdade que me sinto orgulloso de non haber aceptado porque ao final primos por ganar tampouco, eso tampouco tan... Eu os primos por ganar non as vexo mal, claro, non as vexo mal, pero a mí o que é de futbolista e tal, eu non, é que nunca, eu sinceramente nunca lle din importancia a esas cousas porque sei que pasan no fútbol, claro. O que non acepto é que por perder, vale, por perder, eso sí que non, pero por ganar, que che dé un incentivo por ganar, bueno, pues sempre está, sí. Que non está legalizado, claro que non, que a mí gustame ser un tío legal e honrado con esas cousas, sí, pero hai cousas que non das cambiado. Claro. E despois comentabas eso, que ti ao final da tua carreira volves a Galicia. Non sei se rematas xa o Atlético Fátima. Sí, rematei no Atlético Fátima, sí. Que tal esa experiencia e como despois das ese salto, esos últimos anos? Eu estaba xa moi liquidado, porque a rodilla. Eu lesioneime estando na ginástica de Torlavega, que eu daquela estaba a un nivel tan mal que eu digo, pero estaba a un nivel moi alto, e rompín a rodilla, opereime en Barcelona. Operoume o Dr. Ramón Cugat, que fai pouco veu aquí a fazer unha charla a San Lázaro, e operoume el. Foi a primeira vez nun quirófano que me preguntaron de que equipo era Mentín, e se non vai a ser do Real Madrid, son simpatizante do Real Madrid, pero ese día dixen que era do Barcelona, que me foran a poñer anestesia mal, e eu escarallábase de risa o anestesista. E despois, evidentemente, claro que yo contei e dixen a verdad, non? Pero agora jodes, son do Madrid. E opereime e nunca máis futbolista de nivel fun, porque sempre tuve problemas. Tiña a mesma lesión, aparte dos cruzados, a mesma lesión que tuvo Varán. E agora mesmo, pois, a rodilla quedoume, sufrí moito e ainda o xoei moitísimos anos hasta os 38. Claro. Xoei creo que 12 ou 13 anos hasta os 38, pero o 38 non me fallou a rodilla, fallou a masa muscular que nun salto de cabeza aquí en San Lázaro, pois rompín, creo que fora hasta co Atlético Ribeira. Joder. E aí sí que xa vin que foi o final meu. E depois xa tiveches a outra, non? Pero a outra rompina do adestrador. Como foi que nos contabas antes? Pois foi, estaba do adestrador Racing de Ferrol, estábamos facendo centros e remates e fixen o chileno puntello ao aire. Cago en Dios. E rompín a... Pegaches un berro. Sí, rompín a outra. E opereime por segunda vez fai un ano. Estaba en Villa García, si fai un ano. Agora, a verdade que si a mí me din que iba a quedar tan mal como quedei das rodillas, houbéseme retirado antes, sí. Claro. Pero eu tiña tanta ilusión, gustábame tanto o fútbol, gustábame tanto xogar, que creo que se non chego a ter as rodillas mal, estaría xogando aínda agora. Estaría xogando en algunha... Por lo menos en veterano. Sí. Claro. Veterano nunca me gustou, pero ao mellor en algunha categoría federada, sí, pero veterano non me gusta. Estarías aínda en senior, Luis? Ao mellor estaría xogando terceira. Claro, bueno, Vieito está non estás nos veteranos. Eu estou en veteranos. Bueno, claro. Juanito xogou. Bueno, Juanito sí. 50 casi, non? Pois eu teño 58, Juan debe de ter 54, me parece. Dios. Está xogando aínda, o sea, estaba no Silveira, o fillo está no Betanzos, eso sí que sei. Pero non sei se agora, eu creo que xa non está xogando. En que categoría te retiras? Esa última tempada en preferente. Claro. Sí. E como das ese paso, aí a historia de o paso a adestrador, porque colles tío equipo, non? Collín o equipo que eu estaba adestrando a temporada seguinte. E depois en 4 temporadas pois subimos a segunda vez. Hai o cambio de nome, non? Sí, a partir de aí o club desaparece. Eu ficho despois en non sei cando foi noviembre, creo que foi por estas datas, chamoume Isidro Silveira e firmei en Ferrol, que por certo unha persona increíble.
para descanse ele e o seu fillo, pero ele é unha persona increíble, foi o presidente que máis controlaba de fútbol, aí se non llas metía, se se sabía de fútbol, era un fenómeno, como persona, como presidente, eu tuve enganchadas con ele, era super simpático, eu levábame moi ben con ele, foi o primeiro presidente que me dixo que deixara o traballo, que deixara todo, que iba a ganar moitos cartos como adestrador, e dixenlle que non había outras cousas. Ali confiaron, o sea, se confiaron en ti, porque a pesar de non ter excesiva experiencia... É que o éxito que tiveches, como viviches ese éxito de repente, hostia... Eu non me deixo, son un tío, aunque parezco contrario, son un tío demasiado humilde que eu non me deixo levar por eso. Aquí estás con eu nós. doulle máis prioridade a outras cousas que eu estar... Eu prefiro a mellor comer un bocadillo de chorizo contigo e non tomar unha mariscada con calquera outra persona importante. Con Lendoiro. Eu son así, e iso non indica que a min me invita a comer a unha persona super importante que non vaya, claro que vou, pero eu bueno, por exemplo, nestes momentos nunca cambiarei isto da miña maneira, se non vou cambiar nunca. Nestes momentos, por exemplo, que ascendes o equipo de preferente a segunda B, non tens que pensar aí, estar no full profesional, podes vivir desto, pero eu tiña outras prioridades. Eu evidentemente son moi enfermo do fútbol, e gustame, rompo a cabeza moitísimo co fútbol, a min quítame moitísimas horas e quero ter todo controlado, pero despois tamén tens que ter un espacio onde dis que queres. Eu tiña que optar, saber que dicía, si marcho para fora, a familia, a miña nai, os meus dous fillos, tens que valorar todo. O problema era que mamá non quería salir dali, eu entendo, vale? Os fillos xa non era o problema, pero mamá sí que eu quería estar ao lado dela, vale? E estuve ao lado dela hasta que morreu con 94 anos. Do que máis ya me alegra de que Dios me concedeu que morreu ao meu lado. Ese é o que máis, a cousa máis importante. Parteuseme algo na miña vida que se me foi, evidentemente, claro que se me foi, pero que morrer ao meu lado foi as gracias máis grandes que teño que dar a Dios. E bueno, decíamos, chegas ao Racing de Ferrol, e aparte que chegas con papelón, porque chegas sustituindo a Sermás Veiga, non que ascenderon dúas veces a segunda división. Esa foi unha época moi difícil, o equipo estaba mal, descendeuse, despois quedeime en terceira, e en terceira foi unha desgracia non ascender, porque coincidimos con un Cerceda espectacular, que mira que delantera tiña o Cerceda. Quenes estaban? Pois José Lo e Manu Barreiro. Pouca broma, mira que dous delanteros, Bueno, nós tamén tiñamos un equipo potente, moi potente. Sí. Pero despois no playoff, a maneira que quedamos, que nos eliminou, pasamos a primeira eliminatoria co Binefar, e despois co Izarra de poderlle meter 6, que tiramos creo que 2 ou 3 tiros ao pau, que iso foi un milagro, que o Izarra non sabía nin que, e ao final, pois, faltando pouco tempo, un error dun futbolista meu, que nunca nombrarei porque é un error individual, e nunca o dixen, nunca o señalarei, pois quedamos eliminados. Son circunstancias, acabouse a temporada esa, empecé sin equipo, e pois chamoume ao Club Deportivo Ourense. Esa etapa, ali teñente Luís como... Sí, eu aí estou moi agradecido porque son un tío moi querido ali. Cheguei ali, pois creo que foi en enero, quedamos campeóns de Liga en Abegondo, non necesitábamos empatar, necesitábamos facer o mesmo que fixera o Alondras. O Alondras xoaba en Ferrol, o Alondras empatou en Ferrol, nos empatamos en Abegondo e quedamos campeóns de Liga. E depois ascendimos en Laudio, fomos con, creo que era 3 meses sin cobrar, Laudio, con unhas camisetas patéticas, un campo increíble, espectacular, o campo do Laudio, un equipo que decían que era invencible. Eu falei cun adestrador que agora está sin equipo, pero a temporada pasada estaba en primeira división, non podo dicir o nombre porque me dou os informes do Laudio, e díxome... De onde é o Laudio? Vasco. E díxome, mister, tienes moi poucas posibilidades de ascender, porque este equipo é un equipazo, está hecho para ascender. Eu fun ali, é o único que lle pedín aos futbolistas meus, só lle pedín unha cousa de favor. Cando salín a ver o calentamiento, e vin os vídeos e vin o calentamiento, isto que é uns corpos impresionantes, unhas plantas impresionantes. O máis pequeno creo que me dio un 60. E dixen, a única prioridade que tuvemos durante a semana, que chegou ao partido, dixen que non quería que se dara un gorrazo que xogáramos fútbol directo, todo por abaixo. Era a única maneira que eu vía de poder ganar ali. Cando íbamos ganando 0-3, eu non o creía. Estábamos esperando ese final, Foi o mellor partido, foi o mellor partido que fixo un equipo meu nun playoff, foi un espectáculo. E depois ganamos un 3,
E na casa, que era partido de ida e volta, na casa con 10 expulsaron a San Ginés a media hora, o campo Couto estaba cheo, e con 10 ganamos 1-0, que marcara Éder. Só con ese partido teño grabado. E ascendimos a segunda B, e ali foi... Que tal a festa? Que tal a afición? Aquilo foi terrible, a afición era increíble. A afición do Orense é impresionante. Sigue sendo, non? Pero é impresionante, sigue sendo, é impresionante. En segunda B fixemos unha campaña increíble, impresionante, e o ano seguinte, pois eu tiña moi bons futbolistas, teño que reconocelo, que montamos un equipo moi barato, pero de futbolistas impresionantes, pero filmar a Jona o primeiro ano, e Jona marchoume para Portugal, para xogar en primeira división. Claro. Depois veu Óscar Martínez, tiña Iker Alegre. Óscar Martínez, La Magia? Sí, Óscar Martínez, tiña... No, La Magia no, Óscar Martínez o delantero, vale. delantero centro, que estaba no Oviedo, ele era dali. Por certo, unha persona impresionante. Tiña Iker Alegre, tiña a Borja Valle, tiña a Javier Hernández, o primo de Guti, que era un fenómeno, que era de Salamanca, tiña a Moisés de... E gustaba a festa como a Guti? No, ese era un rapaz espectacular, algo me contaba tal, pero depois estaba tamén Adrián Cruz, Yebra, tiña moi bo equipo, tiña Alex Fernández, tiña moi bo equipo, tiña... A máis novos todos, joder. Penillos, que ao final depois marchara para o Córdoba en primeira división, ascendera, marchara para o filial, ao final marchara para xoara no primeiro equipo e ascendera con... Esa época en primeira do Córdoba, non? Sí, con Chapi Ferrer, que ascendera con Chapi Ferrer. En Ourense, a verdade que depois o último ano pasino moi mal, porque foi cando mamá enfermou e iba a adestrar jodido, moi jodido e sin cobrar. Xuntáronse cousas, non tiñan nin para comer. Claro, que ese é o problema. Perdín cartos, salud, perdín moitos cartos, perdín salud, perdín todo, pero a satisfacción que me queda de quedar campeón da Copa Federación, que acórdome que íbamos a xogar contra o Guadalajara a final, íbamos alá, e cando iba de camiño os futbolistas chamoume Noguerol, que era un dos capitáns, e díxome: "Mister, vente, pero non vamos a viajar". Eso foi terrible. Convencinos, marchamos para alá, estábamos en Guadalajara, chamaron a habitación, creo que a unha da mañá os capitáns, dicíndome de que o presidente, que moi mal, ese presidente moi mal, que non querían xogar. Ao final convencinos tamén. Eu xo día que lle debo cartos a Capi, porque son moi dado a ofrecer cartos e marcas un gol, e dixenlle a Capi: "Tíamos unha xogada ensaiada nun córner", e dixenlle a Capi, prima clase, e dixenlle: "Saquei 50 euros, e si marcas el gol como está entrenado, aí tienes 50 euros". E sacou o córner, creo que foi Yebra, e marcou o Capi. E non lles diches, Luis? Eu xo día que non lles dei, pero hai que reconocer que lle dei moitos anos comigo, que comigo Capi tuvo por lo menos 6 ou 7 anos, que depois tuve en Pontevedra, como fenómeno, como persona e como futbolista. Entón é unha pena, o sea, para ti foi unha pena un pouco tamén o do Ourense, e seguro que tamén che queren bastante polo tema que dis que sufriches e ainda así seguiches aí loitando polo equipo. A esos futbolistas só lle teño que dar palabras de agradecimiento a todos, porque estar 6 meses sin cobrar, pasar as penurias que pasamos todos, os cartos que eu perdín, porque houve moitos futbolistas que lle dei cartos no meu bolsillo, pero non me deixaron de adestrar ni un día, ni un día, e quedamos campeóns da Copa Federación. Fomos a Alcalá de Guadaira a xogar alá no día, chegamos ali unha hora antes do partido, e unha hora antes do partido salimos a calentar, e aos 20 minutos, creo que era 20 minutos ou 30 minutos, perdíamos 3-0. E esas foron as semifinais, 3-0. Yebra tirou unha falta e metimos o 3-1. E eles, foi a única vez que eu, acabou o partido, fun a falar con o adestrador, me girei e lle contestei mal a un adestrador. A única vez? Que non sei nin quen era o adestrador, porque andaban cantando tal, e dixen eu: "Non des la eliminatoria porque nada, que aún tienes que venir a Ourense". Perderon. Viñeron a Ourense, e viñeron de Galáctico. Seguro que perderon. Non adestraron no campo ni nada, viñeron o día anterior e foron a adestrar a Barbadás. Pero chovía moitísimo, o Ourense, o campo estaba encharcado, e no descanso perdían 5-0. Era visto, carallo. Joder. Aparte, como vivíades vos a situación? Ten que ser jodidísimo, claro. Pero como se vivía cando fomos a Guadalajara perdimos 2-1, que nos marcaron no minuto 95. Eu estaba convencido que íbamos a pasar. Chegaron a Guadalajara, chegou ao Couto e pegamos un meneo, pero un meneo tremendo. O campo cheo, e aí Javier Hernández
pero ese foi Recital. un espectáculo, meteu 2 goles O impresionantes. sea, que ten moito mérito, que sorprende que, o sea, eso, que o equipo fora tan ben, porque eso, que pensaba de vos? Que eso tiña solución, Pues eu ou trataba acabamos a eu temporada... trataba de convencer aos futbolistas que é a única maneira que tiñamos de que poder cobrar. De feito, eu non cobrei, eu marchei dali perdendo ano e medio, non cobrei nin un chapo. Mima. Os futbolistas denunciaron, e os futbolistas creo que polo Fogasa si cobraron, eu non cobrei nada. Eu non cobrei nada. Pero eu, cando depois o club desapareceu, foi un favor moi grande que eu lle pedín a Lupe, estarei sempre agradecido a Lupe e a Roberto Feans. Estaban en segunda regional e pedínlle de favor ir xogar un partido ao Couto para recaudar cartos. E fun co Pontevedra Audo, gratis. xa co Ourense. Caudo. Fun co Pontevedra gratis, que estaba Antonio da Costa, que non era amistad con él, para ir ali. E fomos a xogar ali un partido. Quérente ben ali. Quérente ben. Pero é recíproco. Que me decíanos antes que no Ourense Clube de Fútbol casi que non Non adestrarías, quizás. A ver, é complicado polo meu pasado. Caudo. Nunca podes decir desta agua non beberei, porque nunca podes decir, pero evidentemente hai cousas na vida que son complicadas, que pasen. Agora, se ti a mí me dis, ti gustarías entrenar a Udo? Claro que sí, porque é un equipo que eu teño, eu ali pasei momentos moi difíciles, pero pasei non moi ben. E despois ese paso a Pontevedra, onde sí que tamén faste incluso todavía máis, non, mediático, sale o Luisito máis, non? Eu son como son, non vou a cambiar. Morrerei así, vale? Evidentemente chocaron dous carácteres como son o de Lupe máis o meu. Pero Lupe, eu sei que a mí Lupe quéreme moito, eu quero moito a ela. Hai unhas declaracións aí que vas a muerte con ela, que sí, cando dim Lupe vai te xa. Porque eu ante injusticia, eu, unha persona que puxo moita pasta no seu bolsillo, esa persona hai que valorala. Que despois faga ben as cousas mal, eu aí xa non entro, pero hai que valorala, vale? Por eso eu cando vexo que hai unha injusticia, aínda sabendo que eu en Pasarón, a miña xente adórame igual, que é recíproco, porque eu, o Pontevedra é un club enorme, e eu a xente, a afición e todo, quero unha barbaridade porque me queren moitísimo, é recíproco. Eu chegou un momento que eu non era por meterme ca xente, todo ao contrario, eu era por defender a Lupe, pero non por meterme ca xente. Claro. Eu, como me vou meter ca xente, que a miña xente a miña ali adórame. Claro. É recíproco, eu adoro a xente de Pontevedra. E vou por ali e son feliz. E despois volvín. Luisito e basta, decía, non? E despois volvín. E firmei en Pontevedra e foi o ascenso que máis sofrín. Iso era terrible. Fomos a Mensajero, perdemos unha batalla campal terrible, pero terrible. Non nos deixaron dormir pola noite, aquilo foi terrible, 1-0. Chegamos a Pasarón, quedamos eliminados, que foi o ridículo máis grande que eu lle vin facer a un árbitro, non porque arbitrara mal, por non aplicar o reglamento. E depois estaba na prórroga acalambrado, esa foi unha vergonza. Perdimos a penaltis, e non ten culpa de perder. Perdimos a eliminatoria de penaltis. E despois tuvemos que xogar, como quedamos eliminados de eliminatoria de campeóns, xogamos 2 eliminatorias máis, que foi, creo que foi contra Manzanares e contra o Aro. Eso foi un sin vivir, pero carreira de fondo. Enchimos Pasarón 2 ou 3 veces. O último partido do ascenso estábamos en Aro, perdéramos 1-0 e estábamos no descanso 0-0. Tiñas ese poder de chamada a afición. E ao final 3-0. Ali en Pontevedra, sí que é verdad que canto fai que non se ve Pasarón. Certo, pero está aquilo era afición, pero Pontevedra é afición impresionante. Pontevedra é unha cidade, un club e todo, é impresionante. A afición de Pontevedra ou de Ourense? As dúas. Difícil mollarse. É moi difícil. É que son moi importantes. Mira, eu non podo falar mal dela porque a min teñome é recíproco, porque eu a verdade é que ali caín ben, tanto en Ourense como en Pontevedra. Sí, foi un pouco donde sole, bueno, claro, xa os tempos do que falamos antes de Santiago, Racing de Ferrol, para aí é un pouco donde te faz un pouco nome, non? Ese playoff de ascenso a segunda división, non? É o que está. Que nadie contaba, que non xogamos un playoff de ascenso a segunda. A segunda? A segunda. Que estabas aí ao borde. Agora estábamos ao borde de full profesional a segunda, que nos eliminou o Murcia, pero mira o Murcia quen tiña. O Murcia. Ti mira a línea que agora vexo futbolista que está en primeira división. Recordas algún? Así por nome. Estaba Isi Palazón, estaba Sergio Guardiola. Con pelo, non? Tería pelo, Isi. É que tiña Vítor Curto, tiña xogadores terribles, tiña futbolistas, pero hasta competimos hasta o final. Hasta o final, hasta fomos a Condomina, e cando se despistaron estábamos ganando 0-1, e fallamos un mano a mano co porteiro que era o 0-2. Evidentemente eu sinto orgulloso porque nadie pensaba que nós íbamos a xogar o pleo de ascenso a segunda, e deixamos fora a Ponferradina e metímonos nós.
Foi unha pena, a verdade, non sei se Sí. Mira, a raíz do que comentábamos antes, temos unha pregunta dun xeiro que Sí. Alex Corredoira, que pregunta: cal é a opinión que tes a día de hoxe da afección granate tal e como saíches as 2 veces do Pontevedra? Pregunta iso, que xa comentabas un pouco, pero Si de 0 a 10, un 11. Un 11. Eu nunca, aparte xa non me gusta falar mal dos clubs, vale? No, porque non vai comigo. Eu non salín, a mí o Pontevedra no momento que me chamou de segunda vez, non o dudei nin un minuto. Nin un minuto. É un club que é moi difícil dicirlle que non. É máximo que eu nunha situación complicada. Nunha situación complicada, non, complicadísima. Poh. Complicadísima. E conseguiches. Depois veu outra persona, un director deportivo, que eu estaba palabrado co club de seguir, pero eu donde non me queren non estou. Era segunda ref xa, non? Despois. Sí, e para non ter problemas collín, e por donde entrei, Saíches. salín. Non ningún problema. A día de hoxe... A día de hoxe, mira, eu por exemplo a Lupe, que eu teño un cariño enorme. O que ela fixo o día que mamá morreu e me apareceu no tanatorio con un ramo de flores vale máis Emocionante, eso ¿no? que todos os cartos que me poida dar no mundo. Eu valoro máis eso que todos os cartos que me poida dar Lupe ou que todo o cariño a min eso ganou o meu corazón. Eso vale máis que nada. Para Claro. Normal e tanto. Sí, claro. Resulta emocionante incluso. Sí, sí. Entonces, hoxe en día hai algún equipo que si te chama vas sí ou sí? Hai un, pero non podo dicir porque ten adestrador e eu Hai respeto. Sí. E se non tivese Eu adestrador? solo tuve dúas ofertas agora. Tuve unha oferta de segunda ref que de fora que lle dixen que claro. non, que non era moi lexos, dixenlle que non, e tuve unha oferta de terceira que lle dixen que non tamén esta semana. Esta semana, é dicir que sonaba o Viveiro, non? Sí. O sea que pronto vas a estar seguramente nos banquillos, non? Non o sei. O Viveiro chamoume o domingo pasado, reuníme con Del Río aquí en Santiago, bueno, minto en Teo, e a noite, bueno, pois dixenlle que non. Eu estou eternamente agradecido e deseo o mellor porque me parece un presidente impresionante, unha persona maravillosa, pero valorei moitas cousas e ao final, bueno, pois dixenlle que non. E forma por Fabri. Vai Fabri. Sí. Non é mal adestrador Fabri, non? Sí, no, a verdade que é un señor ten 69 anos, ten moitísimo mérito, está moi ben conservado e adestrou moitísimos equipos de nivel e para mí merece un respeto enorme. Ti vas chegar así tamén. Seguramente. Non o sei, sempre dixen que pensaba que máis de 60 anos ao mellor non podía cando cumplir as 60, pero non sei. Estás ao borde, estás perfecto, Luis. A Luis. energía teño moito e non... Despois ves outros como Alex Ferguson ou esta xente que botas todos... Hai que estar moi destartalados. Que están moi destartalados, sí, están. E pola contra, adestraches un equipo de rapaces aí tamén, despois de sair do Pontevedra, chámate o Fabril, o Deportivo. Sí. Vas ao Deportivo. A ver, sí, chamoume Deportivo, vou ao Deportivo porque me chamou Carmelo del Pozo e Tino Fernández, que lle estarei agradecido ao seguinte, eternamente agradecido. E aí fixo unha ilusión enorme porque eu quería ver cos meus propios ollos como era o que eu pensaba de que era o fútbol base destes equipos tan grandes como porque o Deportivo é un transatlántico a pesar de que está en segunda. Totalmente. E todo o que eu pensaba é bastante peor do que eu pensaba. Ah, sí? Sí, é bastante peor do que eu pensaba. E quedei moi contento. Foi unha etapa feliz, moi feliz. Despois pasou o que pasou, que cando a mí me din a posibilidade de coller o primeiro equipo, eu falei co alcalde, dixen que posiblemente tiña que coller o primeiro equipo, falei con Carmelo del Pozo, pero despois chegou Fernando Vidal e Albert Gil e cambiou todo, e sitio para casa. Ti viches a punto de estrada Deportivo, entón? Sí, pero o fútbol é así, o fútbol ten estas cousas que xa non, pero botar a vista atrás non vale para nada. Eso non vale para nada. Por eso ahora me alegro tanto de que Óscar Gil Sanz lle den esa oportunidade, porque eu creo que a merece, está capacitado, porque todos os adestradores que están en filiales están capacitados para entrenar, porque hai entrenadores Giraldez, nos cadetes, por exemplo. Hai entrenadores nos cadetes, hai adestradores en juveniles que son adestradores de moitísimo nivel. E a mí gustame ver esos partidos porque sempre aprendes cousas. E hai adestradores que teñen, eu non valoro pois a Mourinho, a Guardiola, porque que tamén, son pouco que evidentemente están aí e tamén chegaron aí e lle costou chegar aí. Pero hai outros adestradores que aprendes moitas cousas deles, aunque non teñan tanto nome. Falábamos antes fora de cámaras tamén de Claudio, que tivechelo sí, a Claudio tuve de xogador. Claudio tuve de xogador dúas
Fenómeno, non? É un fenómeno. Eu alérome por ele porque como persona é un fenómeno. O que pasa que como futbolista era un vago. Pero tiña calidad, ¿no? Moita calidad. Ele iba para arriba, pero para ahora todos os laterales que teña, todos os carriles que poña, que vayan para arriba e que baixen andando como baixaba ele, saberás como os quito rápido. Pero ele alérome moito porque que teño moitísimo cariño porque é moi bo adestrador, que está mostrando, pero é moi boa persona. E pois Robert, o segundo adestrador, tuve no Arosa, pero no Arosa xa estaba lesionado, ele xa non quixo seguir, pero tamén como persona teño unha moi boa impresión dele. En aquel Fabril, recorda, por talento había futbolistas de moito talento, que ao mellor hai un que teño moita debilidade por ele. Que el sei que a min quéreme moito, sei que incluso hasta dixome un día, se algún día soy presidente del entrenador mío serás tú, que é Johnny Montiel, estaba no Rayo Vallecano. Ese rapaz eu vi, cando vi, máquina. A min gustan os futbolistas que sean traviesos, e que che contesten, que sean rabudos, a min ese tipo de futbolista gustame, vale? E ele mirábate tal, pero era moi simpático, e a vida personal del tamén era complicada, e pasou non moi mal, e eu ese tipo de futbolista gustame axudalos, eu encariñeime moito con el, e tiña unha zurda que iso era que ese futbolista non xogara no primeiro equipo do Deportivo non me entra na cabeza. Por exemplo, ahora velo ahora, por exemplo, non me entra, a mí non me entra na cabeza. Eu creo que fora convocado cando nós xogáramos un partido en Salamanca, eu creo que el fora convocado co primeiro equipo, creo que xogara algo. Que estaba non sei se estaba Nacho González de adestrador ou se xo botaran. Pero a mí parecíame un futbolista impresionante, cunha zurda espectacular. Acórdame que fóramos a xogar a Valdelevas, o Castilla, ríase el solo deles, que era un espectáculo, tiña unha zurda, tiña unha calidade de paz, non me extraña que no Rayo Vallecano acabará xoando. O que sí que debutou foi, por exemplo, Gandoi, que tamén o tiveche, Gandoi é un fenómeno, pero Gandoi cando che ali estaba gordo, Gandoi pasou unhas putas comigo, porque eu eso non o perdono. Tes unha báscula, non, Luis? Non, teño unha báscula, sí, a báscula que o futbolista din que está trucada, pero é que eso, dixéronos eso. Esa mentira. Eso dixéronlo Iñaki Martínez, que estivo aquí. Iñaki Martínez, si xa un perro, pero sabe que non é trucada, pero todos os futbolistas se din, e pésense, doblanse para un lado, inclínense para o outro, pero non. Pero a pesa está ben. Pero a pesa leva a ti e tú. Está comigo no maletero. E lembra, o sea, é unha cousa actual ou xa fai desde que empezaste a xogar? É o futbolista. É que ti párate a pensar, un futbolista ten que ser un atleta, hoxe en día no fútbol. É un futbolista que xoga con 3 kilos de máis, é unha mochila que xogas con 3 kilos de máis, é como xogaras con unha mochila. E a Gandoi, cando tiña peso de máis, puxenlle chalecos lastraos e agora corre fai transicións. Non aparenta. Sí, pero cando iso aprendeu uno. Depois cando está ben, cando é un futbolista de moito nivel. No primeiro equipo. Parte que é moi bo profesional, é moi bo futbolista. Iñaki, que é outro caso, igual, é un Iñaki gordo, non? Non, pero é un rapaz que eu quero moito, que tamén teño moita debilidade por el, de feito le veno todos lados. Fixo de botar comigo. Sí, era o teu fillo, non? Sí, le veno para Villarcín, en vez de chamarse Iñaki Martínez, podese chamar Iñaki Miguel. Eso. Hai moitos que se poderían apelidar Miguel. Sí, eu creo que sí. Cales dirías que son eses futbolistas, a mellor un par deles, así? Non se poden comentar. A realidade é que só teño un. Teño dous. Borja. Teño a nena e a nena. A nena non é futbolista, non? Non, pero controla de fútbol. Sí? Sí. E ben non vale furar? Si, ve cousas, bastante máis porque ela ten Twitter e ten todo. Eu non teño nada disso. Eu sei que xa vos digo que esas cousas non me gusta ter as redes sociais e máis, nin vexo, si estou adestrando un equipo, non vexo nunca a prensa desa ciudad, ni escoito nunca a radio de sociedade porque creo que para min é contraproducente para un adestrador. Non che gustará algo que os xogadores anden no vestuario como a Quinito? Para eso non che quedo todo. Non te metes xa. O que si me meto con ele no vestuario, iso sí. Claro, no vestiario non collen o modo. Iso é innegociable, que a min non me poden deixar entrar no vestuario. Eu síntome futbolista e morrerei sentíndome futbolista máis que adestrador. A mí gustame estar no vestuario cos futbolistas. Eso comentábalo antes. A mí encanta estar no vestuario cos futbolistas. Eu síntome futbolista, prefiro estar cos futbolistas no vestuario e non estar cos adestradores co cuerpo técnico, porque me gusta estar con eles. Eu paso ben, teño alma de futbolista. Non te pasa logo a veces nos partidos, joder, que che dá ganas como de saltar ao campo? De facer unha chilena. Sí, a min si pudera, de feito, bueno, pois no Ourense, no Pontevedra, xoaba pachangas, eu tiño xoado pachangas, tiño metido nos centros de remates, bueno, pois ainda fai pouco metime nos centros de remates e escachei como unha castaña, porque non estás. Non perdiches o gol, Luis. No, eso non se perde. Eso non se perde, se foi costado. Joder. A edad non perdona. A edad non perdona, non? Que bueno, estás aí que polo menos ciclismo faz, comentaba, non gusta o tema. É o deporte que máis me gusta.
O deporte que máis me gusta. Eu creo que se volvo a nacer sería ciclista. E mira que son un enfermo do fútbol, que pero o ciclismo gusta moito. E eres ese kilo, de ver o Tour en verano. Pois sí, o Tour, a Volta a España. Pégasme, que de estar aí vendo la uno. O problema uno. meu é que son moi competitivo. Eu cando marcho na bicicleta vou solo. Porque se vou con máis e me deixan tirado, ese sí que non o supero. Ese o Pogačar de Santiago, de Teo. Pogačar é... Como anda Pogačar, Eso é un espectáculo. Anda fin. Aparte moi novo. É o mellor, ese é o mellor. A min dame pena cando din de que os futbolistas métense de todo. Imposible. Eso é que esa xente... é unha injusticia o que fan con eles. Sí. Unha injusticia. Porque un futbolista pode tomar un Voltaren e dar parte de que toma un Voltaren e pode xogar, e un ciclista toma un Voltaren e vai para casa, dá positivo. Non, esa é unha injusticia. Esa é unha injusticia. Moito máis duro, seguramente. Hostia, e tanto. É duro. Sí. Solo ti, cando vas na bicicleta. bicicleta, eu moitas veces teño ido na bicicleta, teño subido algo, un puerto así pequeno, e eu, pero que me mandará a mí? Mañá non collo máis a bicicleta. A nivel mental, non? A nivel mental iso é terrible. E ao día seguinte volvo a coller a bicicleta, pero hai momentos que o pasas moi mal, moi mal. Bueno, falando xa da última etapa como adestrador, volvemos aí, a mellor foi unha etapa que tamén que non o pasaches tan ben, que foi coa Arousa, que decíamos antes que o mellor é mellor non comentar moito, que se escaparon aí a opción de ascenso, que acostumbraba a ascender sempre. Sí, doeme moito non ascender, pero é unha etapa miña na vida que se podo borrar, tratarei de borrala, non quero falar deso. Pois vamos pasar de falar xa de... Bueno, a xente pregunta moito se vas volver, que preguntábamos antes. Hai un montón de xente que pregunta cando vai volver Luisito, e que te gustan de menos. Cando me chamen e a oferta me convenza ben, pois posiblemente volva. É que era o que dicías antes, levas uns 46 ou 47 anos con ficha, non pode quedar mínimos 50 ou 60. Eu evidentemente, se hai un equipo que a mí me enche tal, pois eu adestrar por adestrar, así que non o fago. Encheríate o Compostela, por exemplo? No, mira, o Compostela o meu equipo non o ocultei nunca. O Compostela é o meu equipo de toda a vida, vale? Se a mí me dis, o que pasa é que o Compostela ten un adestrador, e a mí merece evidentemente. A mí, por eso eu teño que calar. De feito, non vou aos partidos. Eu non vou aos partidos, nunca me veredes nun campo. Eu vou ver agora o Racing Villalbés, porque está a Borja ali. Pero a mí non son moi dado a estar nos campos de fútbol. Tens que velo, se bota en televisao, prefiero velo na tele antes de ir aos campos, porque non me gusta ser así. Porque eso relaciona xa co equipo. Ti pregúntame polo Compostela, é o equipo da miña vida. É o equipo que eu, se algún equipo me gustaría adestrar, ilusión, non? Esa é ilusión. Xa. Pero evidentemente a min o adestrador que ten merece o respeto máis grande, está o facendo moi ben, están pelexando por salvar a categoría. E vende baixo tamén. Están aí. Eu non, ahora que é o meu equipo, que non lle quepa dudar. E cando te chama un equipo novo e decides fichar por el, como preparas esa entrada no equipo? O sea, veste todos os partidos claros? Eu teño que controlar todo, evidentemente. A min teme que encher moito para que un equipo, para que eu vaya. Eu non vou a primeira oferta feito. Ahora podía adestrar, non adestrei, vale? Podía adestrar en segunda ref, que era un equipo que bueno, que as persoas que están ali son moi afins a min e tal. Era de fora, non? E tampouco se va a decir, non, porque ten adestrador. Vale. Unha pista. Para mí non, para mí merece un respeto enorme, vale? Sí. Del Río sabe o que eu lle dixen para fichar, se eu firmaba en Viveiro, vale? A mí gustame, bueno, pois unha maneira de ser que posiblemente sea un tío raro, pois posiblemente sea un tío raro, pero eu son así. Bueno, pero con principios. Vale, eu son así, non vou a cambiar. Pero si agora mesmo me sale unha oferta de nivel e tal, bueno, pois aceptarei, se non, pois tendrei que estar parado. Claro, dis que ti es como es, esa forma de ser da que queremos falar un pouco, porque fai que aficións como Ourense, Pontevedra, que te queiran moito, e tamén xeneras haters por outro lado. Sí. Como levas ti o tema dos haters? Que lle dirías a un hater así, que non te coñece, ao mellor, pero... O problema é que eu son unha persona que me deixo conocer moi pouco, eu reconozco. Vale, a miña persona que realmente me conoce, eu non teño nada que ver con Luisito que ven na zona técnica. Eso xa chudigo por descontado. Eu non teño absolutamente nada que ver. Unha zona técnica, estou traballando e cada un traballa da súa maneira e da maneira que mellor pensa que lle vai ao seu equipo. E con hai equipos que trato dunha maneira e outros equipos que trato outra en función da personalidade de cada futbolista. Eu a cada futbolista non o trato igual. Na dinámica de grupo, sí. Pero hai futbolistas que hai futbolistas que lle meto uns gritos tremendos e outros que non lle digo ni pío. Porque non podes tratar a todos porque non podes tratar a todos igual. E hai futbolistas que, eu poño un exemplo, eu Capi, tuvo comigo 6 ou 7 anos, eu tendría unha conversación de 5 minutos. Porque era un tío que non che daba... Eu sabía como era. Eu un día... Sempre me acordarei desa anécdota que un día chamei o que iba a deixar no banquillo,
xa mira, eu depois cando te pasa por o vestuario iba a dicir de que eu iba a deixar no banquillo porque non o vía ben, e díxome, mister, nos conocemos demasiado, a mí con unha mirada tuya ya me llega, non hace falta que me digas nada. E a min iso éncheme como adestrador, porque realmente ven que eu aos futbolistas non os trato igual, e os futbolistas que necesitan látigo e outros futbolistas non necesitan nada. Non necesitas. Ti que prefires, dar látigo ou... No, eu non. Eu hai veces que a xente está moi confundida. A xente pensa que eu teño moi mala relación cos futbolistas, que non é certo, eu estou seguido con eles no vestuario, eu ando de cachondeo con eles moitísimas veces. O problema é que despois, a hora de adestrar, son moi exigente. Eu a hora de adestrar dame exactamente igual quen sea. Eu te podo ter moitísima amistad contigo e quererche moitísimo, que se eu vexo que non mereces xogar, non vas a xogar. Iso, evidentemente, hai que ter personalidade. Eu podo botar a un futbolista dun adestramento un viernes ou un sábado, porque non me gusta como adestrou, pero chego o domingo e poño, se merece xogar, el vai a xogar. Eu nunca que un futbolista me caiga mal como persona, porque hai futbolistas que eu tuve futbolistas que me caían moi mal, pero o club está moi por encima do que eu pense. E se el merece xogar, como deportista eu poño, non teño ningún problema. Pois sí, sei que ter personalidade, Outro non o faría así, para nada. Para nada. Eu iso teño moi claro. Sí, é un pouco o que lle pasa aos entrenadores así con personalidade e tal, que tedes ese aura de xogadores, de entrenadores moi viscerales, como con xenio e tal, como lle pasaba a Mourinho, por exemplo, o Luis Enrique. Falaba o Luis Enrique. Pode que sí. Luis Enrique, mira, Luis Enrique sí que teño moito, identifícame moito con eles en moitas cousas, sí. En moitísimas cousas. Sí, a min dasme as vibras de Luis Enrique. Sí. Pero está ben. Tengo que reconocerlo que sí. Pero como adestrador é bastante mellor que a mí. Mira onde está, onde estou. Pero porque non quixeches en parte. Pero nunca sabes, bueno. É un xogador que tuveras así, non sei, unha relación que che parece ti que se vos foradas máis un pouco. Non profesional, refiérome. Eu que sei que se che escapar, non sei, moi mal relación ou que tuveras que apartar alguén do equipo. Eu non. Eu podo ter unha discusión un día con un futbolista que non me gusta como está adestrando, ou que eu... A ver, se eu sou un adestrador que imprimolle ao equipo moito ritmo, moita intensidade, gustame que xoen un toque, dous toques, tal, hai veces que un futbolista che pode contestar mal. Eu moitas veces teño que facer o cego e o sordo. Teño que facer o cego e o sordo, porque senón, se faz caso a todo, eu tamén sei que moitas veces o futbolista leva ao límite, e moitas veces eu entendo que o futbolista por dentro eu sei que me está chamando de todo, se eu sei, pero aí tens que ter sangre fría, tens que ter tal, e ao mellor eu boto un futbolista, como che dixen antes, eu boto un futbolista dun adestramento, porque ese día contestoume mal, ou porque tamén hai días que eu contesto mal ao futbolista, pero que sepa a xente que eu teño pedido perdón a moitos futbolistas, claro, me equivoco, teño que pedir perdón a futbolistas, e en colectivo teño que pedir perdón, e moitas veces cando me equivoco na táctica ou na alineación eu pido perdón ao futbolista, non hai, eso non ten nada que ver. Claro que dicía antes, que era, joder, como con Mourinho, que ten eso, temos a idea de que é un tío con moito carácter, de ter moito carácter, pero que ningún xogador casi fala mal del. No, sabes? Eso para todo pensar polo que todo o mundo fala ben del. Eu cando fun co Orense a Valdebebas preguntei por el e dixome un señor ali: llevo aquí 40 años, es la mejor persona que pasó por aquí. Eu non, evidentemente non o conozco de nada. Eu sí que digo de que como adestrador, a mí gustame como adestrador, os dos adestradores máis referentes meus eran Mourinho e Guardiola. Que mira que contradición, Mourinho e Guardiola. Mourinho porque me parece que el con cambios na dirección de partido era o mellor. Eu agora xo non o controlo tanto, porque agora marchou para lá, está no Fenerbahce, e xa non o controlo tanto, pero cando estaba no Madrid, cando estaba no Porto, cando estaba, era un adestrador no Chelsea, era un adestrador que el cos trocos na dirección de partido era o mellor, para min era o mellor. Sin embargo, Guardiola, o que el representa, como apretaba o seu equipo hacia diante, pero tamén que equipos ten, vale, pero hai que ter mérito, que e fai no xoar, moitas veces os equipos del xoan, que esa foi a gran equivocación. Se eu teño futbolistas que técnicamente non son tan bons e quere xogar como xoga Guardiola, cágala. Guardiola pode fichar un pouco. Pero claro, tens que adaptarte ás características dos futbolistas, pero Guardiola, dicir que Guardiola para min eran dous referentes, un con unhas cousas e outro con outras. Na dirección de partido, Mourinho para min era o mellor. No que propón o fútbol, como a mobilidade ofensiva, e depois como apretaba a nivel defensivo, como traballaban os equipos de Guardiola, para min é o mellor. Personalmente, que che gusta máis, o tiki-taka ou o xogo máis directo? Depende de que futbolista, non, o fútbol directo nunca o adestrei. Claro, que me gusta máis o tiki-taka, pero depende con que futbolista se faz. Claro, que hai futbolistas que non poden, eu Orense, meu, non xogaba iso. Era un espectáculo velo xogar. O Pontevedra
O primeiro ano non podíamos xogar así. Depois o Pontevedra, pouco a pouco fomos facendo fichajes, e o ano que xogamos o playoff era un espectáculo vernos xogar. Pero é que para cada afición tens que saber que tipo de fútbol lle gusta. Tamén. Pasarón, hai un tipo de fútbol que lle gusta, que eu si sei cal é. Cal é? Por iso, eu sei, non? Non o vas decir. Por iso os equipos meus ali enganchan. Vale? Engancharon. Iso, eu teño en Orense, 3/4 partes do mismo. Pero a mellor vas a outro lado, tens que facer outro tipo de futbolista dependendo dos futbolistas que ti teñas, pero faz outro tipo de fútbol. E tamén da afición, entón, dis, sí. De ese... Hai afición que non lle gusta, como xoga o seu equipo, porque hai aficións que están identificados, ti por exemplo agora, O Barça, claro. o Barcelona, agora todo o mundo está cambiando. Porque antes era tiki-taka, volve para atrás, pero agora con este adestrador é moito máis directo. Pero o equipo gana. E nadie di nada, agora di que é un fenómeno. Cando perda 3 partidos seguidos, van a pedrear, porque ese non é o fútbol que a xente de Barcelona quere. Estamos dicindo fora de cámaras que levamos 51 minutazos, Por mí non hai como falamos, por non hai ningún problema. Sí, o que pasa é que hoxe temos que acabar rápido, xusto, Por mí non hai ningún problema. Bueno, eu quería preguntarche, ti dis que eres futboleiro, ves bastante, non sei se sigues a terceira, tal. Bueno, obviamente sí que está Borja. Que 3 futbolistas che gustan especialmente da terceira? Non vale que claro, vais decir as que adestraches, pero hai moitos, non, é que que 3 futbolistas que non adestraches adestrarías, gustaríache da terceira? Mira, gustame moito o porteiro do Villalbés, para min é o mellor. Top, Santomé tremendo. Para min tamén. Eu son moi observador, estou na grada, vexo como ten intención ao seu, non a línea defensiva, sino ao seu equipo, e despois é un futbolista que para o Villalbés é un luxo internacional con España. Futbolista é un luxo. Eu sei que aparte que é moi bo compañeiro, pero é un porteiro de un nivel impresionante. Despois hai xogadores moi bons. É que non se che ven así ningún como este, como Alex. No, hai moitos, depois hai delanteros buenísimos, centrocampistas buenísimos, hai un futbolista que tamén o ten o Racing Villalbés, que eu conozco de fai moitísimos anos, e teño que reconocer, Javi Rey? No, teño que reconocer que me sorprendeu moito, que é moito mellor futbolista. Eu sabía que era un bo futbolista, pero non sabía que era tan bo. E agora, como siguen tantos partidos, que é David García. Amigo. Sorprendeume moi positivamente ese futbolista, que é bastante máis dinámico do que eu pensaba. Sí. E xoga moi ben o fútbol, e interpreta moi ben o que requiere. Que estaba no Silva, non? Sí. Hai futbolistas que tens que seguir moito tempo, moitos partidos, porque eu non son un adestrador que digo, no, vou ver un partido, gustoume ese futbolista fixo, non. Tens que seguilo moito, e depois, sobre todo, para min é fundamental a persona. Hai futbolistas que son moi bons, pero na dinámica de grupo que eu quero, non vale. E hai futbolistas que son moi bons que restan, e hai outros futbolistas que son mediocres que suman. Eu non sei se tens pensado xa para a tua próxima aventura nos banquillos algún nome aí para que te acompañe. De adestrador? Non, de xogadores. Ou non eres destes entrenadores de levar... No, eu non necesito un cuerpo técnico grande, Ti faz de director deportivo, podes facer ti que xa o fixeches. Eso xa o fixe, pero evidentemente ten clubs, bueno, a mí eu adapto-me a todo. Eso é que che gusta o fútbol, é que o ves, Si, eu adapto-me a todo. A mí gusta ver moitos futbolistas, gusta ver partidos de preferente, de segunda red, de primeira red, de segunda A, eu vexo todo o que poida, todo, e aprendes de todo, e moitas veces aprendes cousas en preferente ou en primeira regional que non as ves en primeira división, que non as ves en primeira división. É o que che comentaba antes, hai adestradores en primeira regional que ten un nivel altísimo, e que che ven cousas e ves xoadas a balón parado que diste, hostia, mira que xoada fixo este tío, tal. E sempre copias algo. É como lle transmite, como trata de cambiar os sistemas. Non os adestradores que se sentan. Se a mí me dis, mira, douche 1.000 euros se estás os 90 minutos sentado no banco, perdo 1.000 euros, porque non son capaz. Vale, hai adestradores que eu admiro tamén, pero tamén teñen que respetar que eu non este parado na zona técnica. Eu non son capaz de estar sentado. A ti cando empezaron a poñer os límites da zona técnica, joder. Si, eso xa o din, que che botaron unha amarilla e comentaba. É que me botan, a min, pero é que eu salgo da zona técnica sen darme cuenta. Como un león enjaulado. É que eu vou a facer, eu non me dou cuenta, eu recordo un partido en Pasarón, que fun andando e cando me din cuenta pasei vergonza, estaba no corno, e depois eu vin o banquillo alá e dixo, hostia, que fago aquí. E o árbitro chamoume no descanso, e o árbitro que era un árbitro de Madrid chamoume e dixome, mira, non me queda máis remedio que echarte, e pois échame agora.
Porque yo te voy a seguir, porque yo salgo sin dar un tempo. Claro. Pero eles o que valoraban de min os árbitros, estou falando en segunda vez daquela, Era sincero, tratábalos con respeto. No, o que valoraban de min é que eu multo os futbolistas por perder tempo, eu multo os futbolistas por protestar, eu non quero ese tipo de futbolista. Eu quero ganar ben, non perdendo tempo, que o meu equipo sea marrullero. Pero si guerrilleiros, no, é dicir, que sexan intensos. No, que sean intensos, sí, pero que protesten, que den patadas a destempo, que dean tal, eu eso non o soporto. Nunca me dices faltar, nunca me dices aos futbolistas, vamos a perder tempo, tranquilos. Jamás, non hai ningún futbolista que me pode decir quédate tirado no suelo, perde tempo ou protesta, jamás, eso non o quero. Eu non o quero, de feito tengo moitos problemas con moitos futbolistas por eso. Imagino, claro. Oye, falando de Borja, que deume conta que ao final el tamén é un dianteiro así guerrilleiro, a mellor asemexase a ti un pouco xogando, pode ser? Sí, ten moitas cousas. Verdad? Eu posiblemente tú era moito máis gol que el, pero el tamén ten moito máis corpo que min, Sabe onde está el Borja, o que eu trato de transmitir son uns valores. Despois, no fútbol, pois el sabe moi ben o camiño que ten que coller. El, se me pide un consello, eu doullo. El, este ano, evidentemente firmou no Racing Villarreal porque eu aconsellei no que firmar ali. El tiña 4 ofertas, tiña unha de fora, a un equipo que agora está xoando en segunda ref, depois tiña os equipos de aquí de Galicia. Dixenlle, mira, se me faz casa a min, eu firmo no Racing Villarreal. O Boiro quería ir porque Cardeñosa apostou moito por ele dudou moito de ir para ali, e el depois decideu, vale? Porque evidentemente xa ten 25 anos, vai cumplir 26 anos, e a min se me pide un consello, eu doullo, pero despois ten que saber onde está. E como foi adestralo? Que é máis complicado? Telo como xogador ou como fillo? Ou que é máis fácil? Para mí non me resulta ningún problema. Ao final é un xogador máis, non? É que, claro, mira, se a mí ahora me din, mira, morres ahora mismo por darlle a vida a Borja, morro ahora mismo. Morres ahora mismo por darlle a vida a Naira, morro ahora mismo. Son as únicas dúas persoas que ahora mismo dou a vida. Antes era mamá xa non a teño, vale? Pero eso non indica que este é un deporte. A miña obrigación como pai é darle unha educación, darle uns estudios que non pasen as penurias que pasei eu. Pero depois como futbolista, se merece xogar teño de futbolista, por que non o vou a ter eu? A mí que me dá que sea meu fillo, ou que o valoro como futbolista. A mí dame exactamente igual, que sea meu fillo que non sea meu fillo. O problema é da xente, é dos outros que pensan que xoga porque é meu fillo. Non, Borja xoaba porque estaba ben. Cando estaba mal non xogaba. Eso teño moi claro. E mañán volvo a adestrar e volvería a facer o mismo. A miña obrigación como pai non é esa. A miña obrigación como adestrador é poñelo se está ben e se non está ben non xoga. Pero despois eu teño obligacións como pai, claro, eso teño claro, pero eu eso sí non distinguir. El, non sei, evidentemente eu creo que el, bueno, pois ve a seu pai e tal, sufrirá máis porque está a seu pai, que apedrea a seu pai, pero eso é el del pequeno mamón, non moito. Claro, estará acostumbrado xa, ao final é fútbol, sí, dá igual, non pasa nada. De feito, Borja, díxonos, pregúntalle que lle pasou nun Fabril Ourense en terceira división onde se xogaba o campeonato, que falamos antes, pero pasouche algunha anécdota moi grande. Esa é cando eu creo que me dis que resbalei, porque son moi dado a eso. A resbala. Ese día xogábamos o título de Liga, que eu quería ganar, pitaron falta, entraron 2 balóns ao campo, e eu entrei no campo, e cando quixen golpear o balón no meu campo, resbalei e caín. E volvín a levantarme, quixen volver a dar o balón, e volvín a caer dúas veces. É un estadio todo tonto. Bueno, cousas que pasan. Pero pasoume máis veces, pasoume outra vez co Almansa, a promoción de ascenso en Almansa, campo abarrotado, chovía, e pasei por debaixo das pernas a Franqueira, que resbalei tamén, e o banquillo tamén non lo dixo. O banquillo estaban todos calados e tal, eu estaba así, girei para atrás e dixenlle, se queréis reír, pues podeis reír, empezaron. Ai, Dios. E despois, bueno, a última xa que estamos aí, dinos aquí, bueno, falábamos antes, o 2000 motes, isto de que che molan moitos motes, a nós tamén nos gustan. Sí, eu teño, a ver, a moita xente insulta aos futbolistas, eu non os insulto, eu poño motes de cachondeo, mesmo que eu teño moitísimos motes, a mí os futbolistas chámame de todo, e eu sei, non, pero a mí dame exactamente igual, a mí non me importa, porque, pero eu poñolle motes de cachondeo, un día, pois, creo que foi, eu non sei se foi, eu creo que foi o primeiro ano noso en segunda B, en Pontevedra, de unha alineación cos motes, todo con motes, pero
Bo rollo, bo rollo. Igual que cando me teñen a mí algún mote, a mí sei que me teñen 50, a mí dame ese 34. Eso tamén crea un pouco Sí, tamén eu creo que sí, vínculo, eu fago por con Sila, que é de color, teño unha amistade enorme. Métome moitísimo con el. O Rubio. Métome moitísimo con el. E teño chamado, pásame por lá o Rubio, que? E cojonase da risa, pero ele sabe que eu os digo con todo o cariño do mundo, porque el quéreme moitísimo a min e eu a el. Vino un Poiro, un fenómeno, como futbolista e como persona. Bueno, pasamos xa, que vos parece se damos a sudadera que temos por aí a Luisito de regalo? Vas levar unha sudadera, Luis, increíble. Dos nosos amigos de muchacalidad.com, que flipas, Moitas gracias. Sí. De feito, que na súa tienda, Mucha Calidad, como é? Muchacalidad.com. Espera, tienda.muchacalidad.com. Co código de desconto NVF20, Luis, pillas unhas sudaderas guapísimas. E aí a levas, ensina aí a cámara, que se vexa ben na cámara. Moitas gracias. Mucha calidad. Moitas gracias. Fan moito ali pola zona de Ferrol, precisamente. Cando vayas, sí. Bueno, se vexo que me queda moi grande, doulle a Borja. Talla, tamén, non sei se talla grande ou pequena, verdad, pero bueno. Talla pequena mellor, porque son pequenos. Sí, pues, Asustado. de feito queríamos darche unha M, unha L, pero penso que vai che ir ben. Que ahora levanse así un pouco. Sí, así un pouco soltas como Sí, romerillos. son de os modernos. Bueno, e agora temos dúas preguntas que facemos sempre que son un pouco que se saen do... Bueno, a primeira é a seguinte, Luis, vas ter que pensar. Cal é o animal máis forte o que lle gañarías unha loita, a vida ou morte, nunha habitación pechada sen armas? Estás acostumbrado a loitar con defensas, con un animal, cal dirías que lle ganas? Un can moi pequeno. Que moi pequeno que Can morte, que me moito medo. Mira, decía Hugo Matos que o animal máis pequeno que dixeron aquí foi o chihuahua. E despois outro día veu un adestrador do Santirso. Sí. Non sei se coñeces, a Julio, non? Dixo un Fabio, perdón, que Julio. E dixo que dixo? Un Golden Retriever. Sí, animouse con un máis grande, sí. Non sei se te animas con... Tamén dixeron un canguro, Santomé dixo un canguro. Pero os cans teñen moitísimo medo. Eu recordo que si é pequeniño, sí, pero si é grande teño pánico. A un pequeno revéntalo, non? Ao pequeno sí. Ao pequeno, ao que é moi pequeno, sí. Bueno, un chihuahua entón, algo así. Eso sí. Vale. E outra pregunta, un equipo polo que non ficharías nin de broma. Xamais. Algún que dixeras ti Sí, nunca claro, o teño tres. De feito, un chamoume, o nome non vou dicir, un chamoume. Hai que decirlo, de un nivel alto, e non fun. Non digas o nome, pero porque por cousas miñas, porque eu vou onde realmente me queren, e onde realmente sei que vou estar a gusto. Que na vida non todo vale, non é todo carto, non é todo, é estar a gusto. Era equipo galego? Sí. E os outros Tamén, son os galegos. Os outros dous equipos que é por rivalidade? Non firmarei, porque hai equipos, é como ti que as persoas, hai unha persona que che cae mal, chámate para traballar con esa persona, non vas, e con outra vas cobrando menos e vas. Pues, claro. Vale máis estar a gusto. Hai equipos, correcto. Eu sei que ficho nun equipo e sei que non vou estar a gusto por min. E non vou rendir por min, non vou. E irías estar na casa. Irías a adestrar fora hoxe en día. Fora de España. Ahora sí, fora de Portugal. Sí, ahora sí, ahora a Liga Árabe, por exemplo, Tailandia. Eso podía ser un espectáculo. Quen te vería, Quen me vería? Sí. Pero quen tiña estaría moi ben, non que ter un traductor, pero reconozco que o traductor vou volver un pouco tarao. Co inglés non vas. Pero teño claro que ahora sí, antes non só me expliquei. Pero ahora sí. Bueno, mellor contaba, non sei como se levas tema de representante, ti ou representante chamaronme moitos, eu conozco moitísimos. Eu sei que si quero marchar, si que teño representante para moverme, si quero, fai pouco dixeronme, mira, te interesa marcharte a este lado, pero non era un sitio onde a min realmente, si como me encha ben, agora si podo marchar, si. Que país dirías ti que país te gustaría pasar, por exemplo? Pois non sei, non sei, pode ser. Bueno, pode ser. Pois nada, Luis, esperamos de verdade que estés de volta pronto nos banquillos, que nos alegraría moito. Foi un placer terte aquí, foi a charla máis larga, creo, non? Darías de un plan. Xa me lo dixo. O noso técnico, sí. Así que nada, de verdade, moitas gracias por estar aquí, espero que o pasaras ben. Moi ben, moi a gusto. Nada, estás invitado cando queiras. Cando vais para algún equipo, xa te chamaremos, xa romperemos a cabeza outra vez. Moitas gracias. Moitas gracias a ti. Chao. Bueno, marchou Luisito, rapaces, que como estades? Eu estou temblando, Pois eu estou tamén como se pasara por aquí un tornado de directo de Teo. Como viches, Para min
Luisito é unha lenda dos banquillos, case poderíamos decir que estaría para min nun top de adestradores galegos. Un día farémolo. O sea, entrevista increíble. Un tipo con moita enerxía, un tipo con moita enerxía que seguro que lle contaxia os xogadores no vestuario. Dirixiu a entrevista. Pa iso veu. Viña de volta e media, dixemos, ¿no? Que era que fenómeno. Bueno, Eros, por certo, vexoche moi forte con esa camiseta. En plan, sinto que che queda como forte. Sociedade Deportiva Oural, joder. Encántame esa camiseta. Bueno, pois imos ir rápido porque deixounos pouco tempo Luis, así que imos co repaso da xornada. Empezamos pola primeira división nun partido no que ambos estivestedes. Ambos estivemos ali, sí. Bueno, un partido que eu creo que, non sei como eches ti, Eros, pero eu creo que, bueno, quedase corto o resultado, non? Ao final 1-0, pero pode ser. O Celta tivo moitas opcións, ao final gol pronto, o Xetafe parecía que iba ganando, eu cando de repente vexo que o quinto cambio perdendo 1-0 no minuto 80 meter a Juan Iglesias, digo, isto é unha locura. Incluso, home, a mí chamou a atención que no minuto 15, minuto 20 xogador a terra e perdendo tempo, sabes? Pensando e desperdendo. Bordalás 1-0, expulsaron a Berrocal, lesión de Llené, bueno, ben o Celta, non? 3 puntiños, e aquí o que vos quero dicir, estades a 5 puntos da Champions. Equivócome. Vale, eu deixo volo aí. Pouquinho a pouco, pero si que é certo que o Celta este ano ten, eu creo que hai membros para quedar metade de tabla, así, o que decimos. A Copa é vos. A débeda. Que debutou Fer López. Bueno, pasamos a segunda división. En segunda división temos un Cartagena 1, Deportivo 5, partidazo con doblete de Jeremai. E temos que se adiou o partido do Castellón Racing de Ferrol pola Dana. Aquí temos... Hai unha cousa importante que comentar. Dende aquí, dicirvos que todo o que poidades axudar, doar calquer cousa, roupa, alimentos, calquer material, doádeo para axudar a xente de Valencia, sobre todo, que son as zonas máis afectadas, pero doádeo, normalmente, eu, por exemplo, nas miñas redes ou calquera de nós, poñemos onde hai centros de doación cerca de onde nós somos, na Sarriana, non? Ou en Galicia, na Sarriana o sábado vai haber para doar. Levade cousiñas, por favor, que o necesitan. Que desastre. Sí. Moi boa mensaxe, Eros. E agora pasamos á chave da xornada, que, bueno, dunha noticia triste a unha noticia alegre para Gil Sanz. Quero preguntarvos se deixaríades a Gil Sanz para toda a tempada no Deportivo. Gil Sanz, non sei se para o deportivismo. Eu ficharía a Luisito, teño claro, despois desta entrevista. Seguro. Mira, bueno, sí, falta ideas. Vendo os últimos rumores, porque falase de Fabio Cannavaro ao Deportivo. Por favor. Parece de coña, pero é verdad. Sí, bueno, a ver. Tamén está por aí nombre de Celades, nombre de Luis García, esos sacounos relevo. Eu creo que unha moi boa opción sería Gil Sanz. Para min tamén. Pero bueno, hai que ver se é o mítico dos entrenadores interinos, ¿no? Ganan 2 partidos, apostas porque quede, hai que ver, ¿no? Mira Giraldez que ben lle está indo. Eu que faría se fora, se tuvera que tomar esta decisión, sería preguntar ao vestuario. Se o vestuario están cómodos con Gil Sanz, tiraría con Gil Sanz. Ao final o vestuario de Depor hai calidade, sabes? É un vestuario de nivel e creo que se están contentos con un entrenador que lles vai ir ben. E penso que Gil Sanz coñéceos, xa hai outros como... A pesar deso, eu abogo polo fichaxe de Luisito. Sí. Luisito quería adestrar o Depor, estivo a piques. Foi unha pena realmente eso. Como molaba, Eso é un cambio de... É que Luisito subes un escalón e que te metes no fútbol profesional e igual te baixas. Daquelas non. Se estás no Depor aquel ano mellor non, pero vas a acabar estando, sabes, ao final. Pode ser. Pois eu si, eu deixaría Gil Sanz, pareceme tamén un premio para un adestrador do fútbol que máis nos gusta, e o Fabril ahora mismo está adestrado por David Lagar, tamén gañaron, que despois o veremos, así que se todo vai ben... Apelido curioso, por certo, Gil Sanz, Gil e Sanz. Sí. Eu ao principio pensaba que era Gil Sanz, non sei por qué, porque teño así algo como anglosaxón de... Parece como Cala Sanz. Gil Sanz, Cala Sanz, é de Betanzos, seguro que lle gusta a tortilla. Da igual. Seguimos. Corten eso. Corten. Pase, bueno, o Deportivo saliu do descenso, o Racing ahora sí que está en descenso, pero queda tampouco un partido menos, así que calma. Pasamos a primeira ref, Vieito, queres darlle por aí ti o resultado? Primeira ref, pois si ganou o Arenteiro 0-1
en Zubieta, non? É Zubieta, non? Debe ser, sí. Sí, creo que O da Real, O sí. da Real, o da cantera Real. Bueno, que está disparado, non? O meu Orenteiro, como xa aventurei a principio de Liga, claro, candidato ao ascenso, eu sigo vendo como candidato ao ascenso, verdad? Están facendo as cousas moi ben, bueno, Falaremos na difícil, chave pero do Orenteiro, non é non? imposible. Falaremos na chave do Orenteiro. Bueno, se falei agora. Escapouseme. Ourense 0, Andorra 0. Punto de mérito, Sin duda. O Nástic non xogou co Celta Fortuna, adiouse o partido ese tamén. O Lugo tamén gañou contra o Athletic B na casa, partido complicado. E polo tanto, bueno, un balance bastante positivo, non, para os equipos galegos durante esta xornada. Unha cousa do Lugo, que ainda que non veña na chave, é terceiro 1-0 seguido. Un ocerismo, Un ocerismo a muerte. E estáse creando algo moi bonito con este Lugo. É raro que pase, Moi raro. pero está pasando. O sea, a afición está co Lugo, o Anxo Carro enchese, bueno. E despois hai que comentar tamén que no Ourense Clube de Fútbol fichou a Pablo López, que é o novo adestrador, un tipo que xa estivo no corpo técnico do Racing de Ferrol, en Camerún, que xa me dirás que fai en Camerún, con Eto'o. Sí. No baloncesto, que andivo Vale. Esperamos que lle vaya. O Ourense Club de Fútbol confiamos un pouco. Sí, sí, eu sí. creo que van a ir para arriba. O Andorra é un rival complicado, tivo opcións para gañar, ademais. O Andorra é un equipo. Bueno, falamos en chave porque o Orenteiro, que Vieito que entarase nas predicións, dixera ascenso, e dixéramos, bueno, va. Non me quentei Candidato ao tanto, ascenso, parece ser. onde está o teito do Orenteiro, rapaces? Nesa posición. Vense segundos. E moi ben, Eu creo que diré, o sea, estás poñendo a cousa complicada, bueno, ainda queda moitísima liga, non? Pero bueno, cultural sí que parece que está gañando Sí. espacio aí con respecto aos seus perseguidores, pero eu creo que o Orenteiro vai estar arriba toda a temporada. O sea, un equipo serio. moi sobrio, tío. Sí, moi sobrio, sobre todo eso, é un equipo moi sobrio, que encaixa moi pouco. Saben o que xogan. Eso, é un equipo moi ben montado, eu creo que vai estar arriba. É que Non sei se lle dará para ascender, pero eu creo que vai todos estar os arriba. futbolistas que fichou, que ficharon e que adáptanse perfectamente ao que pide o técnico agora, todos os que marcharon, pois están reemplazados perfectamente. Paréceme, a dirección deportiva do Orenteiro. A ver, eu creo que o teito do Orenteiro está na segunda posición, porque a cultural é, a día de hoxe, inalcanzable. A cultura laica dos galegos. Cultural. Sí. A cultural. Eso sona na página web da Xunta de É Galicia. creo que non sei se será cultura.gal ou algo así. Joder. Pero bueno, oye, hai que soñar, non? Ollo a quentado de Vieito, ollo, É que non é tanto eu ao que final non dou puntadas en fío. Claro, eu sei, Que digo tonterías, pero non son tan tonterías. Bueno, pois a ver se repasas a segunda ref. Ou queres facela ti, Eros? Veña, dalle a segunda ref. Fabril 1, Guijuelo 0, terceira victoria consecutiva dos coruñeses con gol de Ensongó. Valladolid Promesas 1, Bergantiños 0, mellores os de Carballo, pero mala suerte. Gafámolos. Penalti non pitado. Gafámolos, Pontevedra 1, Áviles 1, segundos aí perseguindo a Numancia. E Compostela 1, Coruxo 0, victoria no derbi, O gol derbi. de Santi de Prado. 7 de 9 puntos, sae do descenso. Esa clasificación, Boa xeira do Compos. Sí, 7 de 9 leva, pode ser. 7 de 9. 3 porterías a 0. E ademais unha moi boa noticia no Compos, que é que co partido de Copa subiron muitísimo os aboados. Que tal o pasaches, Eros? Estiveches por ali, Partidazo que tedes o vídeo na canle, non vale furar. Foi un partidazo, verdad? Estivo super ben. Foi unha pena, pouco Compos con opcións hasta o final, Sí. Unha clarísima. De Santi de Prado, precisamente, se non me equivoco, non? Non me acordo Foi quen Manu foi. Rivas. Non me acordo quen foi. Pero foi Foi unha clarísima, faltaba Unha que 3 pita. minutos ou así. Sí. Pode ser. Portería É bastante. o Tamén. cabezazo de Matos. Tamén. Ui, Hugo, lesionouse, pobre Hugo. Jodeume, Non vin lesionou. si xogar ao final. No, está con unha muleta o tipo. É que o tío Vai reventar un colle- chihuahua ca muleta. Collo o martes, despois de reventar o tobillo, dice: "No, yo creo que para el domingo estoy". No, pois non estou. Vale, Bueno, Hugo, acabaste de reventar. pois- que flipas. Demasiado optimismo. Van moi ben os galegos na segunda ref. Non imos facer o repaso, pero o Compostela saiu do descenso por fin e o resto pois van moi ben, a verdad. Sobre todo, Moi ben. aí de segundo. O sea, os galegos da segunda ref, ok. Pasamos á terceira ref, onde a xornada número 9 deixou un partidazo entre o Vilalonga e a U de Ourense. A U de Ourense, olliño con eles, marcou outra vez Marcos Blanco, de falta, non sei se viches o golazo que marcou, cuidado, leva 7 xa, Moi Marcos bo. Blanco do Vilalonga. Migui Guisán de Celerino por parte do Ourense. Alondras 2, Sarriana 1, recoñecemento. Seguimos invicto. Houve un recoñecemento a Santi Segundo antes do partido. Cuidado a esta cousa que lle deron como ese recoñecemento porque cando xogaba no Compos nun partido contra o Alondras podía haber marcado gol
estaba o porteiro como no chan jodido e non meteu gol, sabes, como deportividade a máximo. Pues, Como de Cani, o seu día. Santi é o mellor. Santi Gegunde, bo rapaz, moi bo rapaz. O peor é que Perderon, pechearon con goles de Pablo Goitia e Manu Ufre nos primeiros 25 minutos. Azael recortou distancias, Ollo con pero Azael, non foi suficiente. ollo con Azael. Poñíase líder o Sarriana, non o consigo, Eros. Bueno. Silva 0, Vale, Viveiro vale. 2, doblete de Germán Guía Matei, 7 goles tamén, en 7 partidos, un es da Sarriana, sí. E foi o último encontro de Handri, que comentábamos antes con Luisito, que está Fabri para entrenar. O sea, el xa sabía que non iba a estar na seguinte xornada. Así, Algo moi gañaron o curioso, partido. verdad? É Oye, algo moi curioso, sí. algo moi curioso. Algo que igual te faz replantear un pouco as cousas, non? Sí, O sea, que a min pareceme, a min non ten sentido, non non? ten sentido. Eu non o faría, o sea, Xa eu o sabía antes de empezar. Claro, é que eu non deixaría que o entrenador De se feito, vou votar só dirixe o último partido, é que me parece contraproducente para o que ven e para Sí. todo, pero bueno. Sí, sí, O sea, bueno. porque claro, ganas. Sacou os 3 puntos. Claro, ganas e ahora marcha o tío. Ahora chega Fabri. E ahora Fabri perde a semana que ven. Fabri volve a este equipo, vive Complicado. 50 anos despois, porque estivo como xogador. Wow. Flipade, Bueno, Estradense 0, Noia 0, tivo as gamarra de todas as cores, é o líder o Estradense, hubo expulsión de Iker Carril, fallou un penalti Xavi Castiñeira para o que parou Israel do Estradense, Gran Peña 2, Vilalbés 1, perdón, foi ao revés, Gran Peña 1, Vilalbés 2, gañou o Vilalbés cun gol de caño ao final de todo, fallou un penalti a do González, fallaron os 2 penaltis que se lanzaron esta xornada, Somozas 1, Polvorín 1, remontou o Polvorín con gol 2. Joder, que estou mal, Goles de Casais e Hugo Padín para remontar o encontro no Manolo Candocia. Boiro 1, Betanzos 2, outra remontada, meteu Dani Pedrosa e remontou despois o Betanzos. Baladares 1, Atlético Arteixo 0, non arrinca o Arteixo nin pa Yo, Dios. Baladares. Ti descendíchelo Arteixo, non? Como? Ti descendíchelo Ah, Arteixo. que dixen que descendías. Pois está mal, Outro certo máis, meu, sí. Bueno, aínda queda moita liga. Barbadas 1, Arousa 2, ollo porque marcou, decidiu o partido un xuvenil que entrou no 89 e meteu no 94. O gran Pedro Bouzada. Non vale afortunar. outra Marcou vez. o noso querido Iñaki Martínez. Iñaki. Díxonos que a ninguna cámara puido pillar, que nos iba a dedicar o gol facendo un taco, pero ninguna cámara Iñaki o cazou. Míguez. Iñaki Míguez, Iñaki exacto. Míguez, con E dixo que nos iba a dedicar ao próximo. Estaba de dulce, de Iñaki. E bueno, falamos xa na chave, que para min é o de Ourense potencial líder, quen se caerá dos postos altos. Eu quero saber a vosas apostas. Eso dilo. Sí, A ver, ao final estás falando un de Estrada e outro de Sarri, Sí, sabes? sí. É que aquí o de Melide ven a ser ourensano, o sea. A ver, eu o que quero preguntar na chave, quen se caerá deses postos altos entre Sarriana, Arousa, Ude Ourense, Vilalbés, Gran Peña, Estradense e Polvorín? Eu creo que nadie, Como nadie, alguén se vai se quedar fora dos playoffs. naturalmente, pero na pelea van a estar todos. Eu creo que o Gran Peña que se vai caer. Eu Polvorín e Gran Peña non os Eu meto. Polvorín metino, pero Son as tamén apostas. non contaba con este Estradense, así que eu quitaría Polvorín e Gran Peña tamén. Eu creo que, pero cheírame moito que o top 7 vai seguir sendo top 7 toda a liga. Eu, bueno, a Ude Ourense para min ten moito potencial. Estou vendo cousiñas, Antón Guisande é un recital, Migui é un recital, Cellerino marca goles. A Ude Ourense, cuidado. Vais meter o Londres arriba. Digo Sí. ahora que van fatal. Pode ser, gañaron esta xornada e ten bo equipo. Apuntade aí. Bueno, pois pasamos a preferente, que vos parece? Veña. Sí. Veña, o partidazo. Lalín 5, Arzúa 3. Queres facelo ti, Vieito? Vale, Lalín 5, Arzúa 3, cun doblete de Fabio Grajales no primeiro cuarto de hora para Arzúa. E apareceron 3 ex do Queixo Mecánico, Brais Pedreira por partida doble e Diego Enjamio antes do descanso. Na segunda, marca outro histórico, Iker Hurtado, que debutaba, ex do Lalín. Sí. E para finalizar o partido, Brais Vila e Balotelli. Ollo Balotelli, A tamén verdade que- ex do Arzúa tamén. Sí, tamén, é certo. Todos os ex lle Partidazo, marcaron, sí. tío. A ver, é que A ao lei final do entre ex, Arzúa e Lalín hai bastante relación entre os Flipas. dos equipos, sí. Cidade de Ribeira 1, Negreira 3, contundente triunfo e moi necesario a parte do Negreira. O Val 0, Santirso 2, doblete de Pedro, Boaxeira o Santirso, o Val aínda non gañou. Ah, E Sofán 2, Atlético Esqueirón 2, a agrupación deportiva Miño 2, Pol 0, o Miño que se instala dentro dos playoffs. Galicia Mugardos 3, Sigüeiro 5, cun hat-trick de Cristian Liñares, 8 en 9 partidos. que oito. xogador, E segundos, cuidado con este equipo que leva tamén unha xeira de 3 victorias. Ribadeo 2, Ordes 1, primeira do Ribadeo en Liga, primeira vitoria. O Dubra, partido importante este, Dubra 0, Montañeros 1, nun campo difícil, o Montañeros que se fai máis líder, importante triunfo con gol de Cano. Golito de Cano. Lemos 0, Paio Saco 0. A chave desta que vemos aquí en Non Vale Furar nesta categoría,
Pode alguén pelear con Montañeros despois desta derrota do Dubra en casa contra eles? No. Para min tampouco. Creo que non, porque todo o dios que controla un pouco de preferente benche e di o Montañeros. O de ganar esta semana en Dubra, eu creo que eso é un golpe sobre a mesa, tío. Brutal. 6 puntos xa co segundo. E non marcou Pape. Ganas posiblemente no campo, igual no campo máis difícil da categoría. E facéndolle a súa, meténdolle un 0, que é o que lle gusta a Bardanca. Así que con gol de Cano. Así que bueno, eso, o Atlético Coruña en Montañeros Invencible, para non vale furar. A partir de agora lanzado. Empeza a perder todos os partidos. O Montañeros dos Invencibles, non? Sí, eu penso que... Bueno, pasamos a preferente grupo 2, quero facer ti por aí, Eros. Veña, imos co partidazo da xornada que foi ese Céltica 3, Cente 3, que iba ganando Cente 0-3 no minuto 55. Que pena o noso Cente, te. E o Céltica empatou no minuto 95 gol de Grego. Logo o Beluso, que sigue a tope, Beluso 1, Porto Novo 0, Porriño 1, Pontevedra B2, Cultural Areas 2, Barco 3, quinta victoria consecutiva do Barco. Atlético Arnoia 1, Atlántida de Matamá 0, sigue subindo Arnoia. O pemento mecánico. Subiu moito, Sí. Umia 1, Juvenil Ponteareas 0, Freazo do Ponteareas, que levaba varias victorias, e un Umia que, segundo triunfo consecutivo, é que demostra que quere loitar. O Rápido de Bouzas volveu a gañar con doblete de Hernán Ezequiel Bruno ante o Choco e remontando. Ollo co Rápido que non dixo a súa última palabra. Vai sin nome. Metes en playoff, mira. Cuidado. E logo Xuven Cambados 0, Atios 0 e Berín 0, Moaña 0. A chave da xornada. O Bouzas e o Umia parecían desahuciados, que lles pasa? Ficharía? Gañan. Vos credes que dos consecutivos, Dos vitorias consecutivas. Eu creo que sí, porque a estas alturas está todo empezando. As primeiras xornadas, bueno, foron horribles, pero que ao final levamos 9 partidos. Están a 4 puntos, están o Bouzas leva 6 puntos, o Umia leva 9. Ainda está o Matamá por aí polo medio con 7. O Bouzas sacando chavales. O Bouzas é unha burrada. Juveniles. Eu non entendo moi lavado de cara, Sí que están tirando dos juveniles, sí, é unha burrada. Será porque non lle queda outra. Non lle queda outra, pero penso que ao mellor ao principio, non o sei, falo por falar. Empezaron co equipo B e agora están tirando máis de chavales e está funcionando mellor a cousa, porque claro, os rapaces ao mellor canteira Celta moitos. É unha canteira Rápido gusta. Cuidado, Eu comentei algunhas veces, eu creo que ao final o ritmo nunha categoría moi importante e eses xogadores, a medida que pasaron as xornadas, foron collendo ritmo, máis os chavales tamén, que seguramente foron subindo algúns. Claro. Onde está o Bouzas de Xunil? Nacional? Creo que houbo, no, nacional 100%. Nacional. Se estás en nacional salta preferente, eu creo que tampouco. Claro, pero mira, este rapaz, Hernán Ezequiel Bruno, que marca doblete, leva 4 goles en 4 partidos e xogou solo 2 titular. En plan, é un tipo de 16 anos. Home. 2008. Hostia. Tan preferente hai nivel, refírome o como é o Alonso Pajón, este debe ser outro máquina. Bueno, non van mal na nacional, que de feito botei un ollo, non van sextos ou así, te creo, se non me equivoco. Non está mal. E despois o Umia igual, segunda victoria consecutiva, tiran para arriba, a un punto están da salvación xa. Esta categoría o que ten é que gañas un partido e subes a Cristo, tío. Está moi igualado. O Arnoia non sei cantos gañou e non sei cantos postos subiu. Estaba antes de 13, creo, por aí, e agora está 9º. Non sei, subes moitos postos, tío. Está todo moi igualado. Bueno, pois agora é o momento, rapaces, de pasar ao Furancho Furiño. Pois imos co Furancho Furiño que xa veredes que vai ter un cambio esta semana porque hai cambio. Non imos empezar pola primeira futgal, imos empezar pola segunda futgal. Madre mía. Aí está. Empezamos polo grupo 1 coruñés, onde o Teixeiro lle meteu 4-3 ao Culleredo. O Culleredo foi a Teixeiro e acabou na puta tumba, amigo. Podía acabar nun sitio peor en Teixeiro. Estás fatal, Teu pai non sobra o Teixeiro? No, meu pai retirouse hai un tempo. Pero a verdad, estivo moitos anos. Foi a Teixeiro e acabou na puta tumba, o sea. Moitos anos na cárcel. En Ourense, un que se
que a veces aparece o Lobios, que perdeu un 7 co Francelos. Sí. Aquí hai un partido de celebración, non vale furar. O Cebarca. O Cebarca gañou 4-2 ao Galicia Mugardos B con Fusti aos mandos e Darío titular Darío titular. e hat-trick de Javi Rodríguez. Deches algún, Darío? Pois tiña pinta de asistente Dari, En plan, con coito as costas, así porte no medio do campo. Un pase que azurda, así como de Aspas ante o Gualba. Imos ter que traerlo a entrevistar un día, non? Que nota te das para ese partido, para o partido do outro día? Boa vitoria contra o Galicia Mugardos. 5. 5. Oh, que humilde. Que humilde. Que humilde. Que mentireiro. Moi humilde. Veña. Seguimos con Lugo no grupo 1, Mondoñedo Ciudad 0, Iberia 5. Eso paseis por flipados, ¿no? Por decir que Mondoñedo é unha ciudad. Non o van ver os do mundo. Lugo grupo 2, Palas 3, Porto Marín 4, Vitoria 83-2. Amigos do Porto Marín, moi boa xente. Boa xente, sí. Moi boa En Palas xente. tamén, En Palas tamén. Nos chacotes. Pero a min pilla máis Porto Marín. A min Palas. Claro. A mí ninguna cosa ni outra. En Pontevedra, aunque tamén nos pilla que lle temos cariño, Amanecer 5, Mosteiro 1. E en Vigo houve un dobre 5-3 no Tebra Balaídos e no Candeán Caselas. Curioso, Vos furanchos neste grupo de segunda futsal, Flipas. Poderei unha visita gastronómica por aí. Home, como a que fixen na estrada. A dos callos, Oh, que ricos. E logo pasamos á terceira futgal, O mellor. onde, bueno, aquí as maiores barbaridades da jornada. Grupo 1 Coruñés, Sada 6, Deportivo Cristal 0. O Deportivo Cristal que o ano pasado acabou con menos 2 puntos e este ano van camiño de superarse, facer 0. Así que... Que son de Coruña, non? Sí, Coruña sí. capital. Debe Sí, ser. creo que sí. Non son de que é o Sporting Cristal, que son de Perú, non? Nin De idea. Lima, Perú. Non controlo. Non son o Sporting Cristal, un equipo Ah, mítico. sí, joder, sí. Debería sí, controlalo, que a Libertadores, miña sí. moza é peruana, En serio? Sí. Pois igual é do Sporting Cristal, non o Teño sabes. que preguntarlle. Ou do Deportivo Cristal. Esperemos que non. Son de cristal as defensas do... Hostia, Do Deportivo. de cristal moi fino, Eso nin é cristal, eso é unha lámina de plástico mal feita. Coruña grupo 2, Atlético Perillo 8, Libunca 1. Ollo con Nacho Domenech, que leva 5 goles. Que bestia, O sea, leva 5 goles, no, marcou 5 5 goles. goles, perdón. Marcou 5 goles, creo que leva Ojo con 8 Nacho. ou 9. Habrá que traer el Cando Nachiño. chego repaso a terceira futgal, Vale. verémolo. Coruña grupo 3, Ponte Carreira 4, San Martiño 4, con empate pos San Martiño de Iván Pereira no minuto 90. Iván Pereira, non San Todo Martín. ese partidazo este. Iván Pereira. Iván Pereira. Na Liga da Costa, hoxe Coruña está a muerte. Laxe 0, Sofán B 7 con hat-trick de Tacobá e Nacho Moreno. Vale, por favor. Sabía que lle iba a facer gracia o nombre. Taco. Sí que parece unha... Un Taco Un Bell, mexicano, claro. un restaurante. Sí, Tacobá. Non imos entrar. Non Tacobá, Taco taco bien, bien, y los muchachos se entretienen. Taco va, este va e con B, hai que aclarar. Non imos entrar. É mellor Será non. familiar. Somos un xogador de fai moitos anos a premios. Abdullayeva. Bueno, No, era... Dembaba. Es O mítico Dembaba. Que futbolista de Mbaba. Abdullayeva é mellor que Dembaba. Moito mellor, onde vai parar? O do Rayo. Pasou polo noso fútbol, non? Abdullayeva. No, O Rayo, non? E no Depor. É no Depor. Claro. É verdade, Refiro son moi ao noso fútbol é o Bo galego. recordo, iso na Coruña. Pois en Compostela, no grupo 1, Galicia Bealo 0, Xuño 7. Que pena que non foran 6 e cuadraban o gol co número de mes. Puxo unha cara daría. Lugo grupo 1, Matela 8, Friol B 1, 3 de Micael Simao Acevedo. Este portugués, Un nome Tan moi pido. carismático, sinceramente. El Lugo 2, o Relámpago Taboada, Que nome perdeu máis chulo este. por Sí. 2-7 contra o Monterroso B. Ah, Relámpago Taboada. o Relámpago, de Baliño, Baligol, Baligol De Xoga. Baligol. Non marcou Baligol. Qué Unha pena. En Vigo, grupo 1, en Pontevedra, grupo 2, o equipo favorito en Mou, Chispa. o Chispa 8, Xilo 1, con 4 goles de Cristian López. Cristian López ten que ser espectacular. E sempre aparece este chaval, macho. Sí, sí. Debe levar Igual hai 15. que pagarlle un toque. 20 goles, leva, Cristian hombre. López, se non estás ben, avisa. E por último, na terceira futgal, Como rap. en Vigo, grupo 1, Rápido de Bouzas 1, Racing de Castrelos B 8. Pero isto que Rápido é? de Bouzas B. Ah, pois tampouco lle debe ir ben. O ben, Non non? ten moita No, pinta. bueno, claro, O Racing pintando Castrelos B tampouco. Deben ser o C, bueno. O Racing Castrelos B non sei como anda este ano, pero tampouco creo que moi Son moi ben. rápidos. A contra... Son filial, os equipos filiales son jodidos. Son. Bueno, e por algo deixei a primeira futgal pa último, porque imos repasar como van Todos os os 6 grupos da primeira futgal, un pouco por riba.
Vai ser rápido, porque... Vai ser rapidiño. E imos co grupo 1, o Vitoria, líder con 22 puntos, empatado co Cultural Maniños. Mira, ahora que sai un momento, ahora que sai o Cultural Maniños, que decía antes de Juanito Luisito, eu Aí creo retirouse. que o último equipo de Juanito, non sei se foi este ano ou ano pasado, ti sabes, Dari? Sí. Xogou cos dous fillos no Maniños. Hai 2 anos. Hostia, Fai 2 anos xa. que Xogou barbaridade. cos dous fillos nos Maniños. Que fai 2 zumbao, anos. como LeBron Pero James. Fora o último, pero non sabía se estaba xa, se fora... Sí. Ao estilo LeBron, sí. O LeBron James galego. Juanito. Pois líder é o Victoria con 22 puntos, empatado co Cultural Maniños, que empatou co Sporting Meicende, no que é o terceiro clasificado. Logo, do terceiro ao 13º hai 8 puntos, e en descenso o Galiza de Caranza só 3 puntos e 25 goles encaixados. Galicia de Caranza B, non? Uau. Uá! Ah, bueno, Este- claro. Un equipo histórico, non? Un histórico, sí. Claro, pois vaya. E acompaños ahora mismo o Ural e o Oza, que tamén están no pozo, pero empatados co Aspontes. Uf, os Pontes no pozo tamén. Vamos, Os pichichis da categoría son Jacobo Meis do Eume, Pedro España do Maniños e Diego Quiza, ou Quizá, non sei, Quizá non sei como é o apellido, Quizá do Diego. Cedeira. Sabe o... Quizá. Pues quizá sexa Quizá. Que xogan no Cedeira, que levan 6 goliños os 3. Moi ben. Imos xa co grupo 2, onde, bueno, houve unha choupa que foi do Dumbría ao Bea, na casa do Bea, un 5, Diego Estevez, hat-trick e 8 goles nesta tempada. Hostia, o Bea de Chena. Club do Mar, Me empezou ben, pero... Club do Mar líder con 25 puntos, distanciándose a 5 do Carral e a 7 do Muxía. Moita igualdade na media tabla, pero o descenso está bastante descolgado. San Lorenzo 2, Vista Alegre 3 e a Golada 4. Por certo, no Vista Alegre houve cambio de entrenador. Vaya. Adrián García do Calo, Pichichi con 10 goles en 9 partidos. Xogadorazo. Sí. El Milladoiro, ese chaval. Pois. E Isaac Fábregas detrás con 9. Fisterra de Adrián Macai. Bo xogador. Da Víbora. Da Víbora Macai, sí. Aí está. Grupo 3, o grupo lucense. Burela, líder con 25 puntos por riba da Residencia, que ten 22, e do Castro 20, os dous recén descendidos. Gústame este grupo. O descenso do 10º ao último, 3 puntos. Agora mesmo na parte baixa, Outeiro de Rei, Pastoricense e Meira. O Oral, Salvadiño, como debe ser. Acabas de facer con esa camiseta. Así... Olvidémolo. Pichichi, Gabriel Blanco do Vilalbés B, 10 goles, seguido de Alejandro Novas do Santa Vallés, que vai moi ben, con 9. Moi mítico Alex Novas do Santa Vallés, moi bo futbolista. No grupo 4, o líder é o Antela con 23 puntos, 4 máis que Sporting de Celanova e Muiños. Colista o Seixalvo, que perdeu 0-4 con Nogueira de Ramuín, e acompañando no descenso Loñoa e Maside con 4 e 3 puntos respectivamente. O Pichichi, Ángel García do Polígono San Ciprián con 7 goles. A duda é se xogan no Polígono ou en San Ciprián. Grupo 5. Darío deixanos. Darío marcha, así que hai que cortar rápido. Pois non isto se nos va. Puebla e Unión en duelo particular, 27 puntos o Puebla, 25 Unión, ambos sen perder. Pero Unión empatou un. Arcade, terceiro co baliño detrás, inda que perdeu 5-1 co Cordeiro. E no descenso Unión Dena, Taragoña e Marín, inda que estos dous últimos empatados co Caldas. Ismael Cerqueiras, este mítico. Pichichi, Ismael Cerqueiras do Unión, 7 goles. Non debe ser moi vello, debe ter 25, No, 26 anos. da miña edad, mellor, Mira, sí. chaval este, cando estaba no Milladoiro en cadetes... Ismael Cerqueiras? Sí, o sea, cando estaba aí treinando os cadetes, que terán agora 23 anos, pois este xogaba aí. O sea, debe ter 23. Sí, por aí. O Puebla de Chofri, moi bo Aí equipo, está. flipas, Teñan o Suárez, que meteu outro día un golazo. Puebla ten equipo. Sí. E por último, o Tide. Ostras, o Tide, de no Tui. Líder do grupo 6 con 20 puntos, Sí, seguido do señor. Alerta Navia con 18, estaban en alerta. Tres equipos empatados a 17 por detrás, que son o Caldelas, o Gondomar e o Sporting Guardés. E o descenso ocúpano Arenteiro B, do Maio e Chaín. Non lle vai tan ben Orenteiro B. No. Pichichi do grupo Carlos Cora. Carlos Cora do Mos con 9 goles. Moi bo dianteiro, E Carlos así Cora. vai a primeira futgala. Maravilla, Eros. A verdade que é un repaso espectacular. A verdade que sí, espectacular. Espectacular a entrevista a Luisito. Espectacular. Espectacular. Todo. Como nós. Hostia, eu estou Espectaculares. emocionado, xuro, boludo. A verdade que... Notábase. Sí.
Estábamos con respeto, Luisito, como viches o... Estabades. Non nos Eu vinte asal- emocionado en algún punto. Absorto, escoitando, deixando falar. Literalmente- O estadio. Díasemos en blanco. literalmente emocioneime nun momento. Sí. De verdade, cando dixo, non sei, o de Lupe, non sei por que jodoume a Dios, foi como que Sí. cago en diola. As Pero relacións bueno. que se forxan co fútbol, Sí. Onde che gustaría ver a... A Luisito? Onde gustaría ver a Luisito? Eu Eu non o vou decir porque o equipo No non... sabía. Pero, decimos. pero a ver, pero eu, naturalmente, si en algún momento Jaime Paz Decide deixalo. decide deixalo porque Claro. Jaime está facendo un traballazo. Sabéis que eu son jaimista. Claro, eu non o vou decir porque Eu o, son- Tienes un cagón. o equipo- o equipo- Mira, O- eu son o pacífico, equipo son fan de Jaime Paz. ten entrenador, entón non podo decirlo por respeto ao adestrador. Non me... E que son? Quen son? Estou imitando a alguén. Luisito. Nah, a min gustaríame velo nuns anos no Compus. E aparte nun E equipo no Cire de no fútbol Madrid. profesional, sobre todo. A mí no, me gustaría verlo no Pontevedra. Outra vez no Ponte. Gustaría verlo outra vez no Pontevedra. Porque di que Fernando Ficlo en segunda división. É ben feito, Pontevedra. porque di que a última vez que estivo que medio que o votaron. Que chegou Gustaría ver hubo un cambio de tal. Gustaría ver a Luisito no Pontevedra no fútbol profesional. Ojalá. Segunda división, aí ustedes... Quero teño ganas de ver o Pontevedra. No Pontevedra teñen que cambiar moitas cousas para que... Sabes o importante que teñen que ver os nosos seguidores? Dime. As nosas redes sociais para que nos sigan en todas, tamén que nos sigades no canal Sí. de YouTube, que vexades os episodios antigos. O importante é que nos sigades en todos os lados, menos na calle. Así que Nada, con isto, eso. que doedes e axudemos na causa cos afectados pola Dana, tanto en Valencia como Sí, agora en toda a comunidade Cataluña, valenciana. en Castela-A Mancha, a axudar o máximo posible. Dende aquí a nosa aperta máis grande con todos que o sufren. Eso, Que podería ternos pasado a nós. Eso hai que pensalo sempre. efectivamente. E nada máis, a semana que ven estaremos outra vez aquí. Como Por sempre. aquí traeremos outro invitado De luxo. Non sabemos si tan bo porque é prácticamente imposible traer a alguén mellor que Luisito. Pero bueno. Pero bueno, intentaremos seguro. Sí, Seguro sí, que sí. hai nivel. Así que nada. Poñédenos tamén cousas en comentarios, Por invitados favor. que queirades ver, todo. O sea, Sí. eso Necesitamos. todo. Sí. Así que nada. Bueno, remata. Non ia decir nada. O sea, era unha tontería. Dilo. Porfa. Digo, ahora te lo que decir. Para pechar. Gustaría ver a Luisito no Celta. Con isto pechamos. Como sempre, seguiremos falando. Do fútbol que máis nos gusta. Ahí está.